Bueno, boas tardes a todas e a todos. Vamos a empezar o pleno ordinario do mes de novembro. Quero empezar disculpando a ausencia da concelleira Uxía García, que, bueno, por motivos persoais e de enfermidade non pode asistir hoxe. E tampouco vai a estar mañán presente, en principio, na xornada de igualdade que temos no Milladoiro. Vamos a empezar dando conta ao pleno da Corporación dos decretos ditados pola Alcaldía dende a última sesión plenaria ordinaria. Os decretos van do 3.345 ao 3.690, cun total de 346 decretos. O punto segundo é a dación de conta das actas da Xunta de Goberno Local celebradas nas seguintes datas: 30 do 10, 6 do 11, 13 do 11 e 20 do 11, todas elas do ano 2025. O punto terceiro é a dación de conta da execución do terceiro trimestre de 2025 de morosidade e de período medio de pago. Ten a palabra a concelleira Susana Señorías. Boa tarde e noite a todos e a todas. Pois neste terceiro trimestre o período medio de pago foi de 38,56. Excedémonos no período medio de pago, que son 30 días, pero non é debido á falta de liquidez do Concello, dicir que son os meses de xullo, agosto e setembro onde a maioría dos traballadores pois están disfrutando das súas vacacións. Moitas gracias. Pasamos agora ao punto cuarto, que é a toma de posesión como concelleira de doña Beatriz Martínez Domínguez. Que se achega, por favor. Por aquí polo medio o libro e a... Prometo, pola miña conciencia e honor, cumprir fielmente as obrigas do meu cargo, con lealtade ao Rei e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Pasamos agora ao punto quinto, que é a aprobación se procede das actas anteriores. Temos de dúas sesións, a ordinaria do mes de outubro, do 30 do 10, e a extraordinaria do mes de novembro, do 18 do 11. Vamos a votar, en principio, en primeiro lugar, a do mes de outubro, do 30 do 10 do 2025. Votos a favor? A favor todos, entendo, menos que a abstención da concelleira Beatriz Martínez. E agora votamos a da pleno extraordinario do mes de novembro, do 18 do 11. Votos a favor? Abstencións? Abstencións? Abstención de Beatriz. Pasamos agora ao punto sexto, que é a aprobación do plan de igualdade do Concello de Ames. Como xa ven e non está presente a concelleira de Igualdade, vai a defender o punto o portavoz do Goberno. Ten a palabra. Perdón? É o punto quinto, non o sexto. Non, o sexto. Señor... Moi boa tarde a todos e a todas. Pois, bueno, efectivamente, de conformidade co establecido na legislación vixente, as administracións públicas están obrigadas a aprobar un plan de igualdade no que se contemplen todas aquelas medidas dirixidas a evitar calquera tipo de discriminación laboral entre mulleres e homes,
de conformidade co establecido na Lei Orgánica 3/2007 para a igualdade efectiva de mulleres e homes, así como no Real Decreto 901 de 2020, polo que se regulan os plans de igualdade e o seu rexistro. Neste sentido, por parte do Goberno, procedeuse a elaborar o dito plan de conformidade co establecido neste Real Decreto e sometido á negociación colectiva coa representación legal dos traballadores. Unha vez sometido o mesmo e aprobado por unanimidade do conxunto do Goberno e da representación legal dos traballadores, traese a pleno para a súa aprobación definitiva. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda de intervencións. Señora Feijóo. Boa tarde, noite a todos e a todas. Bueno, como ben dixo o concelleiro, pois os concellos como administración pública que somos estamos suxeitos á obriga legal de ter un plan de igualdade. Eu diría incluso máis alá, non? A implementación dun plan de igualdade non só é un mandato legal, sino que ademais ten que ser unha ferramenta esencial para promover a equidade de xénero no emprego público local. Un plan de igualdade que se ten que facer en base a unha diagnosi dirixido a identificar, a estimar a magnitude das desigualdades, as diferencias, desvantaxes, dificultades e obstáculos existentes ou que poidan existir para conseguir, lóxicamente, a igualdade real e efectiva entre homes e mulleres. Este diagnóstico é o que nos permite obter esa información precisa para deseñar e establecer as medidas avaliables que se deben adoptar a prioridade na súa aplicación e os criterios necesarios para avaliar o seu cumprimento. Diagnose que, por certo, nos houbera gustado poder haber tido para que, lóxicamente, nos permitiría avaliar moito mellor este documento que se propón para a súa aprobación. De todos xeitos, nunha primeira lectura vemos que se tocan todos os puntos esenciais e que está aprobado, lóxicamente, pola Mesa Xeral de Negociación. Simplemente, comentar que este novo plan non ten establecida expresamente a súa vixencia, polo cual nos queda un pouco a dúbida de se é unha vixencia anual, por 4 anos ou por legislatura. Que dende Espazo Común esperamos que non se convirta nun papel mollado ou nun simple requisito formal e obligatorio. Polo tanto, é importante implicarse na súa implantación e, sobre todo, aplicalo e evalualo. Queda aínda moito traballo por facer, sobre todo en canto á elaboración e implantación dos diferentes protocolos que se recollen como medidas específicas e, ademais, teño que engadir que merece especial mención o protocolo de prevención de acoso sexual, unha medida considerada, ademais, prioritaria e que tamén lles digo que sería bo que, ademais de recoller esa figura do acoso sexual ou por razóns de sexo, tamén sería moi desexable que se recollese medidas contra o acoso laboral e incluso o acoso psicolóxico. Dito isto, anunciamos o noso voto favorable e estaremos atentas ao seu desenrolo, ao seu cumprimento e, sobre todo, a súa avaliación. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Señora Pampín. Ola, moi boa noite a todos e a todas. Dende o noso grupo lamentamos profundamente o xeito de proceder do Goberno respecto deste plan que traemos hoxe para a súa aprobación. Gustaríanos ter sido partícipes na elaboración do mesmo, ou poder facer achegas e coñecer máis polo miúdo como foi o procedemento. Un plan de igualdade debe ser un documento integral e dinámico, negociado efectivamente coa representación legal dos traballadores e traballadoras e busca eliminar a discriminación por razón de xénero e promover a igualdade de trato e oportunidades no ámbito laboral. O positivo deste plan que traemos hoxe a pleno para a súa aprobación é que contou cos votos a favor do Goberno local e de todos os sindicatos. E iso é algo que dende o noso grupo valoramos moi positivamente. Pero tamén é certo que votamos en falta, xe o adiantaba a compañeira Luísa neste plan, que se incluíran os resultados dese diagnóstico previo realizado. Trátase dunha cuestión importante que deberá de estar recollida como punto de partida precisamente para a elaboración dos restantes aspectos que se desenvolven no mesmo. Estou a falar dunha diagnose detallada da situación actual, unha análise exhaustiva da situación de igualdade no Concello, que deberá incluir datos cuantitativos e cualitativos sobre proceso de selección e contratación, clasificación profesional, formación e promoción profesional, condicións de traballo, auditoría salarial, corresponsabilidade e conciliación da vida persoal
sexual, familiar e laboral, infrarrepresentación feminina en certos postos ou categorías se existira, prevención do acoso sexual e acoso por razón de xénero. E precisamente a partir desta análise que debera estar incluída neste plan e que non está, definiríanse os obxectivos de igualdade concretos a alcanzar, tanto cuantitativos como cualitativos. Estes obxectivos levaríannos a describir as estrategias e prácticas específicas a adoptar para a consecución dos obxectivos fixados. De feito, estas medidas deben sempre abordar a área identificada na diagnose. Por último, tamén botamos en falta neste plan máis concreción no que se refire aos sistemas de seguimento e avaliación. Estou a falar do establecemento de indicadores e dun sistema eficaz para monitorizar o progreso e avaliar o impacto das accións con revisións periódicas. Malia todo comentado, como dixen ao principio, vendo que conta co apoio dos sindicatos, entendendo tamén que conta co beneplácito das técnicas municipais expertas en igualdade, pois votaremos a favor. O igual que a nosa compañeira Luísa, agardamos e solicitamos que se lle dé verdadeira importancia e que non quede relegado a un mero trámite que temos que realizar por cuestións legais. Moitas grazas. Moitas gracias. Por parte do Grupo Popular, señor Roulego. Sí, moi boa noite. En primeiro lugar, quería aproveitar o meu turno de palabra para darlle a benvida a Beatriz a súa nova etapa como concelleira no Concello de Ames. Desexarche que fagas unha boa labor, porque vai ser unha boa labor que redunde no interese da veciñanza. Estou seguro de que así será. Ben, comenzando xa no punto do orden do día, pois ben, pouco máis que engadir, como xa se dixo, aprobar un plan de igualdade, unha obriga legal dende fai anos para todas as administracións, como di o Estatuto Público do Empregado Público, normativa concordante. Evidentemente, nós coincidimos con que gustaríamos ter tamén o documento de análise, pero ben é certo que este plan sae ca unanimidade da mesa de negociación, que son os verdadeiros interesados nesta cuestión, co cal entendemos que a diagnose foi correcta. Únicamente, pois, desexar que este plan se difunda, que non quede como un papel mollado e que se faga todo o posible polo cumprimento do mesmo. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Fernández. Sí, bueno, efectivamente, este foi un documento moi traballado a través de unha diagnose previa que se fixo a través dunha consultoría externa especializada. E respecto a decir que, bueno, efectivamente, aquí non estamos ao final de nada, sino ao principio dunha folla de ruta e de un plan de traballo. Ese primeiro chanzo que ponemos con este plan de igualdade, e a partir de aquí, pois, abrirase o que será toda unha dinámica de traballo para tratar de implantar todas estas medidas que veñen recollido no mesmo. Isto hoxe nos corresponde aprobar este plan para poñernos a traballar na súa implantación efectiva conforme ese cronograma que figura mesmo, xa con carácter inmediato e, desde logo, facelo coa máxima participación posible. Lóxicamente, por parte deste Goberno, é un compromiso efectivo con a igualdade de xénero entre mulleres e homes, e así queremos facelo. De aí que lle deremos a máxima celeridade a este plan de igualdade, e a maior engadir que efectivamente estamos de acordo, do dito aquí, que a maiores dese protocolo de acoso sexual e por razón de sexo, que será unha das primeiras medidas que queremos implantar, efectivamente vamos a traballar o que é nese tamén protocolo de acoso laboral, que xa é unha medida que se marca dentro do que é a prevención de riscos laborais e que xa está encargado que é o Servizo de Prevención alleo. Como xa digo, esperamos de aquí, pois, con todas estas medidas que son moi amplas e moi importantes de cara a avanzar na igualdade, pois podamos materializadas en canto antes posible. Moi ben, moitas gracias. Segunda quenda. Nada, simplemente, pues agradecerlle ao concelleiro as explicacións e desde logo que sí que debe estar ben traballado este estudio, este plan de igualdade. De feito, o contrato que se asinou para poder leválo a cabo remataba en novembro de 2024, fai un ano, co cual efectivamente debe estar ben traballado. Esperemos que se dé máis celeridade ca súa implantación que ca súa presentación. Moi ben, moitas gracias, señora Pampín, señora Oulego, señor Prieto, Fernández Prieto. Procedemos entonces á votación. Votos a favor do plan. Unanimidade, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 7º, que é resolución dos recursos de reposición do expediente de prohibición para contratar da empresa Os Ventos Innovación en Servicios SL co Concello de Ames. Ten a palabra o señor Fernández.
Sí, bueno, como todos recordaremos, no pasado pleno ordinario do mes de setembro acordouse a desestimación das alegacións que se impuxeron a empresa aos ventos da prohibición para contratar con Concello de Ames por un período de 3 anos. Notificada esta resolución por parte da empresa, pola mesma formulouse este recurso de reposición contra dito acordo plenario. A respecto do cal, por parte da Secretaría Municipal, evapouse o pertinente informe xurídico respecto ás resolucións formuladas, propoñendo, por tanto, a desestimación íntegra das mismas de conformidade co fundamento xurídico que figura no informe adxunto no expediente. E, por tanto, en base ao informe, que se propón ao pleno a desestimación íntegra deste recurso de reposición e a imposición destes 3 anos para contratar con a Administración. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Señora Feijóo. Bueno, pois, sendo consecuentes co que votamos nas anteriores ocasións que se trouxo xa este punto e tendo en conta que os informes siguen sendo favorables, anunciamos o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Señor Espinosa. Bo día a todos e a todas. O primeiro, a benvida de novo a concelleira Beatriz. Como xa se dixo en comisión informativa, estas alegacións son as presentadas previamente pola empresa aos ventos, son as mesmas, insiste nelas, polo que desde o BNG consideramos que non muda un ápice a situación ao respecto. Ratificamos unha prohibición de contratar coa empresa que, como xa se aprobou en pleno, como dixo a compañeira Luisa. Como falamos do SAF, simplemente un apuntamento. En Ames, a actual licitación do SAF establece un prezo por hora de 22,65, que máis ou menos está na franxa media do que custa o servicio nos concellos do país. A Xunta só chega a 12 euros por hora, moi por debaixo do custo real de 22,65. Por iso, exhortamos os señores e señoras do Partido Popular a que exixa máis Xunta que financie debidamente este servizo. Obrigado. Moi ben, moitas gracias. Por parte do Grupo Popular, señor Oulego. Sí, ben, pois como xa se dixo, este é un expediente que veu a pleno varias veces. Entramos xa na parte final para adoptar unha resolución da desestimación do recurso de reposición contra a prohibición de contratar, que foi establecida polo Concello motivadamente. A empresa fixo as alegacións que considerou convintes. Por parte do Concello pois hai unha proposta de resolución tamén contestada e motivada debidamente, con lógica consecuencia co que vimos votando en este expediente, pois tamén adiantar o voto a favor. Bueno, moitas gracias, señor Fernández. Segundo a quenda. Procedemos a votar entonces. Votos a favor. Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 8º, que é esta modificación do Plan Estratégico de Subvencións. Ten a palabra a concelleira, señores. Boa tarde, noite de novo a todos e a todas. Traemos ao pleno a sexta modificación do Plan Estratégico de Subvencións, xa que queremos incluir para este exercicio 2025 nesta liña de axudas os bonos comercio por un importe de 60.000 euros. Estes bonos foron aprobados no pleno extraordinario do 18 de novembro mediante un suplemento de crédito con cargo a partidas do orzamento nas que había aforro, 20.000 euros, e o remanente de crédito por un importe de 40.000 euros. A través desta liña de axudas, o Concello pretende apoiar directamente ao pequeno comercio, fomentando as compras, xa que o comercio de proximidade desempeña unha función esencial non só desde o punto de vista económico, senón tamén social, actuando como xerador de emprego. A súa posta en marcha a finais do exercicio coincide coa campaña de Nadal e incentivará a poboación a que realiza as súas compras no comercio local. Esta liña de axudas non estaba incluída cando se aprobou o Plan Estratégico de Subvencións no ano 2023, pero todos somos coñecedores do funcionamento dos bonos e da repercusión que teñen nos comercios do noso concello. É por isto polo que propoñemos aprobar a sexta modificación do Plan Estratégico de Subvencións, incluindo estes bonos con suma. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Señora Feijóo. Bueno, pois como ben explicou a concelleira, unha vez aprobados os bonos con suma, pois é necesario modificar o Plan Estratégico de Subvencións para incorporalos, polo que, lóxicamente, ten o noso voto favorable, non sin antes deixar constancia novamente, tal e como xa dixemos na aprobación destos bonos, que sendo unha medida que ten tan boa acollida e que é tan necesaria para intentar darlle un desafogo ao noso comercio, pois deberían estar incluídos tanto no orzamento como no Plan Estratégico de Subvencións desde o primeiro momento e non ter que recurrir pois a suplementos
instrumentos de crédito nin a outras figuras e que xa fose automático. E máis, creemos que esta medida xa chega tarde, de feito xa non se van a poder usar para o Black Friday e veremos en que data entran en funcionamento no Nadal, cando os demais, por exemplo, os bonos da Diputación, os bonos da Xunta ou mesmo os bonos do Concello de Santiago xa están a funcionar. E parafraseando a propia Concelleira de Promoción Económica, lóxicamente o noso comercio merece moitísimo máis, merece máis planificación, merece máis apoio por parte do Concello, merece máis xestión, merece máis campañas e merece máis implicación. Moi ben, moitas gracias. Señora Seijas. Boa tarde, noite a todos e a todas, ao igual que fixeron os meus compañeiros, darlle a benvida a Bea a este pleno. E desexarlle unha boa etapa como concelleira. Ben, estamos a ter un trámite formal que hai que facer para que os bonos sexan unha realidade, concordando con o noso voto do pleno extraordinario, votaremos a favor, pero sí que tamén xa aproveito, igual que fixo a concelleira de Espazo Común, para volver a pedir, que espero que se cumpra o que dixo a concelleira en pleno, e que nos orzamentos de 2026 sexa unha realidade que estes bonos xa aparecen no orzamento. Graciñas. Moi ben, moitas gracias polo Grupo Popular. Señor Oulego. Sí, ben, pois unha boa nova. Hoxe traemos a aprobación a modificación do plan estratégico para incluir os bonos consumo, dos que xa falamos en plenos anteriores, tanto fai dos plenos cando nos solicitamos como no pleno pasado cando falamos do seu financiamento. Sempre moi necesario fomentar o consumo no comercio local, pero xe máis que nunca. En primeiro lugar, porque, como xa falamos tamén en anteriores plenos, a Deputación exclúe expresamente a AMES dos bonos Merca na Vila. E, por outra banda, porque creo que todos somos conscientes das queixas que hai no Milladoiro por parte de moitos comerciantes de que se disminui moito a súa clientela como consecuencia das obras. Entón, se sempre son necesarios, a día de hoxe máis que nunca. Ademais, é unha medida que funciona moi ben. Como exemplo, os bonos Activa Comercio da Xunta de Galicia, que se esgotaron literalmente en 2 días, ou os bonos que aprobamos en AMES en edicións pasadas que tamén tiveron moitísima acollida. Entón, pola nosa parte, únicamente desexar que se axilice a tramitación e que convidar a todos os veciños a que merquen e consuman en establecimentos locais. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Señores. Nada, simplemente dicir que se non hai ninguna cousa extraña, pois entrarán en funcionamento na segunda quincena de decembro. Tomamos nota das aportacións que fixeron tanto a compañeira Luisa como a compañeira Rosalía e decir que efectivamente estes bonos consumo, todos sabemos da boa acollida que teñen e agardamos que teñan moita repercusión no Concello de Ames e para todos, pero en concreto para os comerciantes do Milladoiro. Moi ben, moitas gracias. Segunda quenda. Procedemos a votar entonces. Votos a favor. Unanimidade, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 9, que é modificación da aprobación inicial da ordenanza número 1 do Centro Deportivo Municipal A Telleira para o exercicio 2026. Ten a palabra a concelleira, señora Señorís. Bueno, boa tarde e noite de novo a todos e a todas. Como ben saben, no pasado pleno de outubro, no pleno ordinario, trouxemos a aprobación da ordenanza número 1 para a modificación das tarifas da piscina A Telleira. Detectouse un erro, xa que non se aplicou correctamente o IPC que tiñamos que aplicar, que era do 2,3%, pois por un erro se aplicou do 3,1%, que era o IPC do período anterior, e, bueno, pois isto conlevou que as tarifas, obviamente, estaban mal calculadas. Entonces, bueno, detectado o erro, que procedemos a volver a traer a ordenanza municipal para aprobar as tarifas con esa modificación do 2,3% do IPC e, bueno, se respetan os informes tanto de Tesourería como os de Secretaría, porque non, quero dicir, é únicamente modificar a tarifa da ordenanza e está o visto bo por parte do animador técnico da Concellería. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Señora Feijóo. Pois trátase da corrección dun erro que realmente non cambia para nada o sentido do noso voto con respecto ao que xa se ditaminou no pleno anterior. Estamos ante unha obriga recoñecida no propio contrato, conta con informes favorables e simplemente voltar a lembrar que así como a empresa ten dereitos que se lle reconocen, pois tamén ten obrigas que a veces se lle esquecen un pouquiño, co cual instar a concelleira que ainda este todavía máis pendiente do que está, anunciar simplemente o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias, señora Seixas. Ben, pois
tal e como digo sempre en todos os plenos cando ven este punto, pois nós efectivamente estamos a favor de que se cumpran os dereitos da concesionaria, pero tamén as obrigas que ten, ao noso parecer, non as está a cumprir e por iso sempre decimos que votaremos en contra mentras non as cumplan. Quero aproveitar este punto, igual que fixen nas comisións informativas, para mostrar o noso malestar e descontento con este correo que lle chegaba aos usuarios do Biguam, non? Donde se decía que importante obrigatoriedade do novo sistema de acceso QR. Ao noso parecer non é un método que, digamos, permita a igualdade de acceso de todos os usuarios da piscina, posto que, pois, como comentábamos en comisións, non todo o mundo ten por que ter un móvil ou ter acceso a internet nese momento no que vai ao ximnasio. O método que se lle deu alternativo foi durante un período moi pequeniño poder decir que querían renunciar a este método, pero moita xente pasouselle porque non leu o correo. A solución que lle está a dar o ximnasio ata a comisión informativa foi que tiñan que poñer unha folla de reclamación se valoraba o centro si darlle o novo acceso. Eu comentei a concelleira, ela díxome que iba a falar con eles, entón eu quero aproveitar para saber que é o que lle contestaron desde a piscina. Moi ben, moitas gracias. Por parte do Grupo Popular, señor Oulego. Sí, moi brevemente. Todas que se trata dun erro de formal, nada máis que adiantar o voto a favor. Moi ben, moitas gracias, señoras e señores. Nada, simplemente decirlle a Rosalía que estamos falando para ver si podemos ampliar eso e, bueno, teñen que darlle o visto bo, digamos, dende a central, pero, bueno, seguirei pelexando, pois, eso, o que falamos na comisión, para, sobre todo, para esas persoas maiores, que, mellor, pois, non teñen un teléfono, pois, con código QR, pois, que sigan podendo utilizar ben a pulsera ou calquer outro método para poder acceder á instalación. Reclamarei no de novo. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Segunda quenda. Señora Feijón. Nada. Procedemos a votar entonces. Votos a favor. Votos en contra. A favor del Goberno, Grupo Popular e Espazo Común, en contra o BNG. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 10º, que é adhesión á Mancomunidade Serra do Barbanza. Ten a palabra o concelleiro señor Nieto. Moitas gracias e benvidos a todas e todos. Bueno, pois o que traemos hoxe aquí, ben, como digo, o encabezamento do punto é a adhesión á Mancomunidade Serra do Barbanza, na que levamos xa como uns 20 anos, onde nos somos prestadores de servicio, pero non somos socios de pleno dereito. Se hoxe aprobamos este punto, pois pasaremos a ser socios de pleno dereito. O que traemos son 3 puntos: acordar a adhesión do Concello de Ames á Mancomunidade Serra do Barbanza, notificar este acordo, como non pode ser de outra maneira, á Mancomunidade, e un que aumentamos na comisión informativa, que é deixar constancia de que o Concello de Ames está estudando a posibilidade de recorrer a cota extraordinaria aprobada pola Mancomunidade para facer fronte ao plan de pagos con FCC, por non estar de acordo con todos os conceptos incluídos. Estes son os 3 puntos que traemos na proposta. Como ben dixen estes días, se este punto viñera a pleno fai 5 meses, 6 meses, pois estaríamos propoñendo todo ao contrario, estaríamos propoñendo ir en solitario, irnos de Serra do Barbanza e facer a licitación como Ames, só o propio Concello. Por qué? Porque ningunha das condicións que Ames propoñía para entrar como socio de pleno dereito se recoñecían, non eran aceptadas, nin tan siquiera tiñamos resposta, non había presupostos, o que suponía que a deuda aumentaba, non había trazas dunha nova licitación cando estábamos en precario co contrato con FCC, existían moitas dúdas de como facer fronte á deuda, precisamente. Non se sabía se íbamos a seguir en Sobrado, non se sabía se íbamos a ir a Sogama. O que tiñamos claro é que non había vaso xa na Mancomunidade Serra do Barbanza. Que pasou nestes meses? Primeiro, a Mancomunidade fainos chegar que quere que sigamos de socios con eles, quere que sigamos de pleno dereito, e fai caso ás demandas que presentamos xa fai algo máis de 3 anos, como a creación dun cadro de personal propio, como a necesidades dun contrato cubrindo as necesidades que hoxe en día ten o Concello de Ames, é como intentar chegar, ou non intentar, senón chegar a unha xestión centralizada das tasas dos propios concellos. Isto acéptase, faixenos chegar que están dispostos a asumir isto, pero ademais apróbase un cadro de personal xa na última xuntanza da Mancomunidade de 4 persoas, onde vai haber, xa o dixen no pleno anterior, interventora, secretaria, onde vai haber unha xerencia, onde vai haber persoas de administración, negociase e chegas a un acordo da deuda con FCC, apróbase os novos presupostos e vais empezar
os pliegos para unha nova licitación. Todo isto fainos creer na mancomunidade, todo isto fainos tomar a decisión a este goberno de seguir na mancomunidade e é o que hoxe traemos a este pleno para aprobar. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda, señora Feijóo. Bueno, pois hoxe o Goberno fainos o favor de traer a pleno para que o poidamos debatir a adhesión do noso Concello á Mancomunidade Serra do Barbanza. Pero a verdade é que non nos enganemos. Non é que o traia porque queira recabar a opinión da oposición respecto deste punto, nin para que tomemos unha decisión valorada e conxunta sobre este tema. Traeo porque é unha obriga e porque xa o ten máis que decidido. Este non é un tema novo. Como dixo o concelleiro, levamos 20 anos, máis de 20 anos, dándolle voltas ao tema de si entrar ou non como socios de pleno dereito na mancomunidade. Algo que os tres alcaldes anteriores nunca viron claro e de aí que nunca se pronunciaran a favor da entrada de Ames na mancomunidade. Hoxe, pois, atopámonos con que temos que decidir si Ames entra ou non como socio cando a mancomunidade pois, ten o seu vaso colmatado, ten imposibilidade de cumplir a normativa europea respecto á actividade que viña desenvolvendo, unha entidade que aínda está en pleno estudio dun plan de viabilidade, que aínda non sabe a que se vai adicar definitivamente, e que por non saber, ou polo menos o noso grupo todavía non o ten moi claro porque non se nos trasladou toda a información, nin siquiera sabemos a ciencia certa os datos do estudio económico que se fixo. Vemos como o Concello de Lousame, Concello socio fundador, se mostra escéptico sobre o futuro da mancomunidade, xa que, como apunta, xa houbo anteriormente varios intentos de encarrilar a entidade e non se puido. Un Concello que, ademais, recurriu xudicialmente as cuotas de 2024, xa que, ademais de consideralas abusivas, están baseadas en criterios que non están recollidos nos estatutos de entidade. E que fixo Ames? Pois Ames pagou e calou. E eso que non somos ni siquiera, solo somos clientes, ni siquiera somos socios. Ponte Cesures, alcaldesa do BNG, Concello cliente, como a nos, di o mesmo. Faltan datos para poder valorar correctamente a entrada ou non. Pide coñecer formalmente e detalladamente cales son os dereitos e as obrigas dos concellos socios, sobre todo respecto á débeda, facendo unha reflexión importante. Duda de que, como clientes, teñan a obriga de asumir a débeda que ten a mancomunidade con FCC. Hai que lembrar que os concellos clientes non temos nin voz nin voto nas asambleas, polo tanto, tampouco temos culpa de que non se actualicen as cuotas en tempo e forma. E Ames, que opina? Pois que temos que pagar sí ou sí, o caso é entrar na mancomunidade. Concello de Rois, pois máis do mesmo, está facendo un estudio para ver que é o mellor para o seu concello. E Ames? Pois Ames pagou 19.000 euros por un estudio que non vimos, e que, segundo nos trasladou o concelleiro, primeiro non estaba completo, porque había datos que non coñecíamos, como o personal a subrogar ou o seu salario. Bueno, depois colleu e dixo que sí que sabía canto era o persoal e canto era pois o que representaba finalmente. A conclusión a que chegamos é que, bueno, pois este goberno, o concello de máis peso na mancomunidade, lembremos que Ames representa o 40% da mancomunidade, pois o único elemento que lle fai inclinar a balanza hacia o sí é pois que se aceptou a creación de 4 postos de traballo. Sinceramente, dende Espazo Común pensamos que o que debe facer un goberno responsable pois é mirar que é o mellor para o noso concello, mirar cal é a mellor opción para os veciños e veciñas, e non só para eles mesmos. E como xa dixen, faltan os datos, faltannos os estudios económicos, tanto que se fixo por parte do Concello para asumir directamente a recollida, como o estudio económico por parte da mancomunidade. Faltanos saber e ter claros cales son os dereitos e as obrigas de Ames. Faltanos máis vontade por parte deste goberno en defender, como dixen antes, os intereses dos veciños e as veciñas de Ames. Non nos parece que teñamos que aceptar unha débeda de 9 millóns de euros sin antes, polo menos, perexala. Despois, se non temos razón e hai que pagala, pois tenemos que pagala, pero polo menos intentar pelear esa deuda. Faltanos saber a que se vai a dedicar a mancomunidade, porque se o único que vai facer é ser unha planta de transferencia a Sogama, realmente fainos falta estar na mancomunidade. Teríamos que ter os datos reales e fidelignos de canto nos hai, facelo nós ou facelo como medio de intermediarios. Por eso, ante esta falta, creemos que non é o momento para tomar a decisión de adherirnos ou non. Moi ben, moitas gracias. Señora Pampín.
Bueno, Bea, eu tamén che desexo moitísima sorte, moi boa andaina de novo como concelleira, porque, José, non o digo igual, parece que non é así, que o saibas, que quede aí en riba da mesa. Bueno, moi boa noite de novo. Realmente creo que é incuestionable o compromiso e a aposta do BNG pola Mancomunidade Serra do Barbanza ou que con calquera outro ente que implique un modelo alternativo á Sogama ou a incineración dos residuos. De feito, o punto que traemos hoxe aquí a debate é coincidente cun dos puntos que recollía ese acordo para facilitar coa nosa abstención os orzamentos do exercicio 2024. Certo é que nestes momentos, como xa se dixo, a planta de Serbia atópase nunha situación de bloqueo e, lóxicamente, non se está a cumprir o obxectivo fundacional da mesma. O total abandono por parte da Xunta de Galicia e tamén o interés do Ministerio en acabar co modelo húmido seco levounos a esta situación. A Mancomunidade Serra do Barbanza foi un referente a nivel galego e estatal na xestión de residuos na súa planta de Serbia, no concello de Lousame, e dende o BNG recriminamos no seu momento e seguimos recriminando o Partido Popular e o PSDG non ter feito ningún esforzo por soster este modelo. A inacción política foi o único motivo que nos levou a estar na situación que estamos actualmente. Dende o BNG levamos máis dun lustro avisando da necesidade de acometer cambios na planta de Lousame. Xa en 2018 solicitamos que se comezasen a redactar uns novos pregos de licitación para que non chegara a caducar a concesión. O Complexo Medioambiental Serra de Barbanza contribuíu de maneira decisiva a facer realidade os principios de economía circular, favorecendo o reaproveitamento e o retorno á natureza dos recursos que extraemos dela. Todo isto a través dunha recollida selectiva de recuperación de materiais para a súa reciclaxe e a compostaxe de materia orgánica. E este modelo, ao igual que outros moitos que temos ou tivemos polo país, como o Revitaliza, o Pontevedra Composta, o Allariza Re, ou a Mancomunidade do Morrazo, funcionan, claro que funcionan, pero temos un Partido Popular na Xunta de Galiza que, en lugar de colaborar con estes sistemas alternativos, fai todo o posible por boicotealos. A proba é que logo de recuperar a Deputación de Pontevedra, o que primeiro fixeron foi liquidar o Plan Revitaliza. É dicir, a aposta do Partido Popular por Sogama é clara e nunca a agochou. Pero eu non sei se a xente sabe que consecuencias trae o fracaso de Sogama. Pois nada máis e nada menos que situar a Galiza a cola en España en materia de reciclaxe. A Unión Europea abriu un expediente por incumprir os obxectivos de reciclaxe de residuos. A comezos do ano do 2025, o secretario de Medio Ambiente enviou unha carta aos gobernos autonómicos advertindo deste incumprimento e anunciando unha multa que tería que ser asumida polas comunidades autónomas en función dos resultados de cada unha delas. No caso de Galiza, tería que asumir o 12,83% desta sanción polos malos resultados do noso país en materia de reciclaxe. No ano 2021, só o 17,63% dos residuos da nosa comunidade foron destinados a recollida separada e reciclaxe, mentres que a media do Estado foi do 24,64%. Galiza ten os peores datos do Estado, só por diante de Melilla. Deixo aí e continuo despois para non excederme. Se quere pode seguir, estou dando un minuto máis a cada un dos intervintes. Perfecto. Señora Agra. Boa tarde, noite a todas e a todos. En primeiro lugar, darlle a benvida á nova concelleira de Educación, Mobilidade e Xuventude, que te desexo moita sorte. Bueno, con respecto ao punto que hoxe traemos a este pleno, a solicito da adhesión á Mancomunidade do Barbanza, por un lado, a documentación que se recolle no expediente é, dende o punto de vista deste grupo, totalmente insuficiente. E, por outro, que nos garante que isto vai ser ben. A experiencia que temos dentro da Mancomunidade ata o momento pode ter moitos calificativos sen ningún bo.
Vexamos a proposta de acordo, o punto primeiro di acordar a adhesión do Concello de Ames á Mancomunidade de Concellos Serra do Barbanza como membro de pleno dereito de cara á anualidade de 2026. Vista esta proposta, examinada a documentación existente, no expediente xúrdeme moitas preguntas. Cales son os estatutos da Mancomunidade? Non podemos entrar nunha organización a cal non coñecemos a súa norma fundamental. Que capacidade de decisión vamos a ter dentro da Mancomunidade? Cal sería o procedimento para poder abandonala? Se seguimos cos puntos de acordo, o terceiro di deixar constancia de que o Concello de Ames está estudando a posibilidade de recorrer a cota extraordinaria aprobada pola Mancomunidade para facer fronte ao plan de pagos con FCC por non estar de acordo con todos os conceptos incluídos. Cal é a débeda total da Mancomunidade con FCC? A que conceptos se corresponde? Que parte din que nos corresponde? Cal sería o plan de pagos? Canto lle correspondería ao Concello de Ames? Que parte da débeda está estudando o Concello recorrer? Que pasaría se non nos adherimos á Mancomunidade? Espero que nos podan responder a todas estas preguntas. Por outro lado, tivemos coñecemento de que o Consello de Contas incluiu no seu plan de traballo para o ano 2025 un informe de fiscalización express en relación ca Mancomunidade de Concellos Serras do Barbanza. Dentro deste informe destacan como obxectivos a situación contractual e a financiación e custes. Estas cuestións foron obxecto de análise xa que a Mancomunidade non rinde contas dende o ano 2019. Ambas cuestións parecen fundamentais para ter un pouco de luz sobre este tema. Dende este grupo, mediante escrito, pedimos ese informe ao Concello. A súa remisión, que hasta o momento aínda non se produciu. E se deixamos as cuestións xurídicas a un lado, vamos a entrar na calidade de servicio que están a recibir os veciños. Un servicio bastante deficitario en canto a calidade. Dende o Partido Popular, hai tempo que vimos denunciando que moitos contenedores, sobre todo no rural, encontranse rotos e moi sucios. Por outro lado, nun momento no que a reciclase e a separación de forma correcta son esenciales para rebaixar a factura do lixo, non existen todos os contenedores precisos e os que hai non son suficientes. Pareceme sorprendente que os señores do BNG de Ames, que tamén denunciaban estas cuestións, incluso fixeron unha campaña chamada A Madriña un colector, agora serán cómplices do goberno socialista nesta cuestión. E aínda nos sorprende máis, e gustaríame que a voceira me explicara, era esta a súa proposta de acordo para aprobar os orzamentos do Partido Socialista no ano 2024. Sorprendeme bastante de vostedes que eran os defensores da Mancomunidade pola súa maneira de tratar os residuos. E resulta que agora todos vamos a Sogama. Se entramos na Mancomunidades como socios de pleno dereito, estas cuestións mellorarán. Que garantías temos? Que elementos hai que nos fagan confiar que agora si van a cumplir? Como todos sabemos, a finais de 2015, o Concello de Ames e a Mancomunidade de Serra do Barbanza mantivaron un pulso que non se sabía moi ben cal sería o final. No ano 2018, contaron un novo estudio económico sobre o custo que suporía para o Concello seguir como estaba ou ir para Sogama. Nese estudo, a propia conclusión dicía que non había nada claro, que faltaban datos e que, se ben a priori pode parecer un pouco máis económico o modelo Sogama, a falta de datos nese momento non nos daba unha resposta clara hacia un modelo ou outro. 10 anos despois, o lixo vai ir para Sogama, xa que a Mancomunidade é un proxecto esgotado e que non ten espazo para seguir tratando o lixo. En resumo, queren entrar como socios de pleno dereito na Mancomunidade sin ter claros os termos de adhesión, as condicións, non coñecendo os estatutos, non sabendo o custe que vamos a soportar, nin o plan de pagos de débeda que din non recoñecer. Moi ben, moitas gracias, señor Nieto. Bueno, vou intentar dar resposta pouco a pouco a todo o que teño aquí apuntado. Normativa europea, vaso colmatado, perfecto, totalmente de acordo. Xa se dá resposta con Sogama, xa non hai vaso colmatado e xa cumprimos normativa europea. Guste máis ou guste menos, eso témolo claro. Non temos voz nin temos voto, non é certo. Tiñamos voz, non tiñamos voto, non tiñamos poder ningún de decisión. Agora vanse modificar estatutos, hai concellos que vamos a entrar, hai concellos que van a salir e vamos ser o 40% da Mancomunidade. Vamos a falar e vamos a decidir como vamos a decidir na nova licitación. É verdad. Ahora mismo hai zonas do Concello que a este goberno dalle pena ver como están os contenedores, ver como están rotos, ver como están sucios, ver que non se repollen. Eso é o que vamos a decidir na nova licitación. E vamos a decidir sendo o 40% da licitación na Mancomunidade. Por certo, un dato, Oliva, na xornada de Economía Circular, organizada pola Xunta de Galicia, recomendaban mancomunarse en recollida do lixo. Canta deuda ten a Mancomunidade? 23 millóns de euros. Asusta. Sí, asusta. Asustaba máis fai 5 meses. Non había plan de pago, non había acordo con o FCD. Oxe, hai, non? A 10 anos. As cuotas que os concellos teñen que pagar xa sabemos. Todos os concellos saben que cuota teñen que pagar durante 10 anos.
menos Pontecesures, Rois e Ames. Por certo, non podemos comparar Ames con Rois, non porque sean mellores nin peores, non vou entrar aquí ahora nunha guerra de concellos. Rois debe 1 millón de euros á Mancomunidade. A parte da deuda, Rois debe 1 millón de euros á Mancomunidade, que terá que pagar. Por certo, para salir os estatutos recollen que a ten que pagar toda a Xunta. Unha planta de transferencia, sí, ojalá. Sabe que iso podría? 4 euros menos na tonelada que vamos a levar a Sogama. Que pagaríamos 4 euros menos por tonelada. Oxalá, mañán. Seremos os primeiros que aprobaremos esa planta de transferencia. Agora que se está estudiando recollida de voluminosos, recollida de plásticos de silos, recollida de material de construcción, que, por certo, está nos complicando aos concellos toda a uralita que se está encontrando nos camiños, que ten un precio moi elevado. Ahora mesmo estamos sobre a mesa unha recollida en camiños de uralita de casi 8.000 euros. Non só aprobamos caixa personal, a Mancomunidade aprobou que haxa personal, e que o dixen antes, e dixeno no pleno anterior, aprobou estatutos, aprobou caixa personal, agora mesmo, cando decidamos que concellos están, vais empezar a redactar os pliegos para unha nova licitación, estánse dando pasos para que a Mancomunidade sea unha mancomunidade real e que funcione, que hasta ahora non funcionou, é verdad, non funcionou. Toda esta deuda que temos é porque non se fixe o traballo que se tiña que facer. De onde veñen os 9 millóns de euros se non estamos de acordo? Mire, pelearemos todo o que teñamos que pelear, que este Concello creemos que non teña que pagar, pero a recollida habrá que pagala. Estes 9 millóns de euros ven dunha asistencia judicial, donde xa non me sale nin a palabra, dunha revisión de precios, donde o xulgado dixo que tiña que pagar esta cifra pola recollida do lixo. A recollida do lixo habrá que pagala, que a recollida do lixo fíxose. Que non vamos a pagar? Pois intereses que nos queren meter, donde nós creemos que se a Mancomunidade non paga, cando nós si pagamos a Mancomunidade, se se xeran intereses non é porque nós non paguemos, é porque eles deixaron de pagar. Polo tanto, eu creo que ahora mesmo procedemos a dar un paso moi importante, procedemos a dar un paso necesario e procedemos un paso que vai a favorecer aos veciños deste Concello. Moitas gracias. Moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda, señora Feijóo. A verdade é que siguen sin aclararnos nada. Pídennos que avalemos unha adhesión en blanco. Como dixen antes, faltan nos datos importantes para poder tomar unha decisión acertada. Sinceramente, respecto ao Bloque Nacionalista, pois outra máis das súas múltiples incongruencias. Por un lado, dicen que votan a favor de entrar na Mancomunidade porque non están de acordo co modelo de Sogama, e ao final vamos a Sogama, o cual non entendo moi ben eso de Sogama non, pero Mancomunidade sí indo a Sogama. Despois, polo que dixo o concelleiro, o único que nos aclara é que están estudiando e que hai unhos estatutos, pero onde están esos estatutos? Porque a nós non nos los presentaron para poder valoralos. Sinceramente, con a información que temos encima da mesa ou ca información que nos trasladan, non se pode tomar unha decisión así tan alixeira. Moi ben, moitas gracias. Señora Pampín. Sí, bueno, por ir contestándolle a Oliva, decirlle que efectivamente o tema da mancomunidade estaba en riba da mesa nese acordo co Partido Socialista, entre outros moitos puntos, o sea, lóxicamente non era a única condicionante para a nosa abstención. Despois tamén decirlle, falaba dos contedores e da nosa campaña, se non recordo mal, se non estou equivocada, Gustavo comentounos xa cando nos reuniu para comentarnos que un dos puntos que se lle pedía á mancomunidade era precisamente relacionado cos contedores, os camións, que se adaptara esa recollida ás necesidades actuais do Concello, se non recordo mal, porque lóxicamente sí que nos denunciamos e seguimos denunciando o estado en que se atopan os contedores no noso Concello. Iso lóxicamente non cambiou. E despois eu lle respondín á voceira do Partido Popular as preguntas que me fixo, a ver se ela me escoita a min e me contesta a miña. A min gustaríame saber, se concretamente vostede, que a min me decía que respondera eu de xeito persoal a voceira, se vostedes, cando a mancomunidade funcionaba a pleno rendemento, era un referente a nivel estatal, se estaban de acordo con ela ou non? Ou querían igual ir a Sogama? Cando funcionaba de maravilla e, como digo, se conseguían unhas cifras de reciclaxe e de compost excepcionais,
Que porque agora a planta está na situación que está e antes vostedes a defendían ou non a defendían. A min gustaríame que eso quedara claro. E, por outro lado, comentarlle tamén a Luísa que sí que, lóxicamente, agora a única alternativa que hai é levar o lixo a Sogama, por suposto. Nos lamentaríamos moitísimo que a planta se convertira nunha planta de transferencia a Sogama, simplemente, pero tamén, si buscamos datos de xestión de residuos, nos din as persoas que saben máis do tema que nós, que un concello, de maneira illada, pode xestionar a recollida, pero ten moita dificultade para xestionar o tratamento. Calquera alternativa pasa sempre pola xestión mancomunada ou consorciada de recollida-tratamento. E ese é o motivo que nos leva a votar a favor deste punto, porque nós seguimos crendo que se hai vontade pode haber futuro para a mancomunidade Serra do Barbanza. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias, señora Agra. Bueno, despois de escoitar as explicacións, ainda sigo, igual que lle pasa a Luísa, sigo tendo algunhas dúbidas, porque sigo que cal será o procedimento para poder abandonala, a que concepto se corresponde a deuda, que parte din que lle corresponde a AMES e cal a outros concellos, por que non recorrer toda a deuda, canto vamos a pagar, porque non fixeron un estudo de costes alternativos vostedes que son os gobernos dos estudios. Para todo fan estudos e para isto, en concreto, que realmente si faría falta, xa que un dos puntos máis importantes de todo o mandato, por todas as implicacións que nos conlevan, pero sí que gastaron 18.148 euros nun estudo de asistencia técnica para a reacción de pregos, técnicos e administrativos do contrato de recollida de residuos sólidos urbanos, sabendo que querían quedar na mancomunidade, porque non enganan a ninguén. Vostedes xunto co BNG son os defensores deste modelo esgotado e os datos aí están. E xa lle contesto tamén a concelleira do BNG, que para nós en ningún momento a mancomunidade podemos presumir dela. En resumen, levan vostedes negociando, querendo entrar como socios de pleno dereito da mancomunidade dende o ano 2016 e chegan agora, case 10 anos despois, con unha proposta do que só coñecemos que queremos entrar en nada máis. Non conten co Partido Popular para seguir formando parte deste despropósito que conleva a hipotecar o futuro hipotético do Concello de Ames. Moi ben, moitas gracias, señor Nieto. Sí, miren, a deuda vamos a ter que pagar. A parte de deuda que nos toque, sea cal sea o porcentaxe, sea a cantidad, si 9 millóns de euros, si 10 millóns de euros, si 2 millóns de euros, vamos a ter que pagar. E vamos a ter que pagar indo solos ou vamos a ter que pagar estando na mancomunidade. Por lo menos, se estamos na mancomunidade, vamos a decidir. E non paguemos e decidamos, é verdad que decidiremos nós o noso propio servicio, pero por lo menos decidir dentro da mancomunidade. Claro que nos faltan datos para o estudio económico. É moi clave, que é o dato de persoal. Pero este dato de persoal, pódese facer estimacións o que este queira, pero non o temos. De feito, no cuadro que lle pasei, hai 3 estudios relativos e ningún coincide. Nin o que cobra o persoal, nin o que ten que cobrar, nin o número de persoal que nos facía falta. Un dinos 28, outro dinos 25, outro 20. E as cantidades económicas que cobraría cada persoa dividindo o plano, entre o nome tamén tampouco coincide. Tamén hai variacións. Pero por que nos falta este dato? Este dato que non o ten que pasar, porque se temos que facer subrogación de persoal, é a empresa e non nos lo pasou. E aí teremos o dato claro, ou teríamos o dato claro do persoal que teríamos que utilizar para recoller a basura. Tamén hai un cambio aquí nos precios, por exemplo, na terceiro precio, que é o máis barato, hai zonas de Ames, nós o que queremos ir é xa dixemos aquí no pleno, hai zonas que queremos meter a carga lateral, pero hai zonas de Ames onde non se pode recoller con carga lateral, teríamos que recoller con carga traseira, pero o camión de carga traseira, os contenedores de carga traseira xa temos, só teríamos que colocar contenedores de carga lateral. Por certo, según as últimas informacións que teño na licitación, non van ir incluídos os contenedores. Saben por qué? Porque teríamos subvencións do 80% no precio, e se os colocaría a empresa, cobrarían os ao 100%. Xa é un aforro máis que vamos a ter aí. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Como é un punto importante para aclarar só dous temas, gustaríame intervir, porque ademais é certo que eu dixen nunha ocasión que afortunadamente non entrásemos naquel momento, non estábamos dentro da mancomunidade. E o dixen mirando a situación económica e toda a situación que había, que vivíamos diariamente en todas as reunións nas que participábamos e os datos que nos estaban achegando, pero sobre todo tamén por a
escasa mobilidade que se estaba facendo ou accións que se estaban desenvolvendo desde a propia mancomunidade. É certo que nos últimos meses houve un empurrón importante por parte da presidencia e por parte dos concellos que son socios de pleno dereito, donde se tomaron decisións importantes. A primeira, pois, aprobar un orzamento. Levábase desde o ano 2015, creo recordar, sin orzamento, o que ocasionou que houvese tamén parte da deuda que hai, porque non se podían afrontar os pagos, aínda que sí había cartos. Pero tamén se cumpriron outra serie de propostas e se aceptaron unha serie de propostas que desde o Concello de Ames, no seu momento, xa cando solicitamos a entrada, non no ano 2016, sino no ano 2021, foi cando solicitamos a entrada, vimos que empezaban a aceptar, co cal tamén vimos que había un interés. Pero hai algo, aparte de todo isto, que para nós é moi importante, e non agora, sino que o dixemos desde o primer momento cando, a pesar de acabar a prórroga, seguimos formando parte da mancomunidade, que é o persoal. As máis de 160 personas que traballan na planta, que das 160, 130 asume a mancomunidade e o resto as asume a FCC, para nós son unha parte importante para tomar esa decisión de seguir. Entre outras moitas, pero isto é moi importante, porque a ninguén se lle escapa, e xo temos falado moitas veces, que se Ames marchase da mancomunidade, pois o recorte de persoal sería importante. Iso non quita, e xo digo aquí, que tiña que haber un recorte de persoal, porque se a planta deixa de funcionar como funciona, seguramente habrá que entablar unha negociación cos representantes sindicais para establecer unha vía de como se pode deixar nas mellores condicións a un número de persoas que van a perder a súa actividade ali. Pero por iso nos leva a nós a seguir tamén aí, pensando nesas máis de 130 persoas que agora mesmo traballan na mancomunidade e que dependen directamente da mancomunidade. E creo que é responsabilidade de todos nós, pois en certos momentos da vida, e para iso se nos escolle tamén para gobernar, pois tomar decisións. E a nosa decisión é formar parte da mancomunidade, esperando tamén, e aí coincido coa portavoz do BNG e co BNG, en que non pode quedar solo a mancomunidade de Serra do Barbanza nunha planta de transferencia para Sogama. Hai que facer máis cousas, temos que movernos, temos que mirar que novos sistemas hai e que outro tipo de actividades pode desarrollar esa planta. Incluso non quedarnos cos que quedemos ao final como membros da mancomunidade, sino poder ampliar esa mancomunidade a máis concellos que no seu momento se solicitou a súa entrada e non se lle podo dar resposta. Pois, por exemplo, Outes ou Rianxo. Iso é o que temos que traballar no futuro. E non cabe dúda de que desde dentro, como socios de pleno dereito, con voz, que xa tiñamos hasta ahora, pero co voto tamén, poderemos facer eses cambios a nós, no tempo que esteamos, ou os que veñan no futuro, para que a mancomunidade ao final acabe traballando e funcionando ben, porque todo ben que funcione ao final, que é o máis importante, vai a redundar tamén nos veciños e nas veciñas do noso concello. En primeiro lugar, xa, sendo capaces de reducirlle a taxa que pagan pola recollida do lixo. Por iso, decidimos formar parte da mancomunidade e facer a solicitude de ser membro de pleno dereito. Moitas gracias. Procedemos a votar agora mesmo. Votos a favor. Grupo Socialista e Grupo do BNG. Votos en contra. O resto dos grupos, Grupo Popular e Espazo Común. Moi ben, moitas gracias. Como todos saben, necesitábase maioría absoluta para ratificar o punto. Pasamos agora ao punto 11º, que é subsanación das deficiencias na redacción do proxecto das obras de pavimentación de viarios en Aldea de Villaverde, Piñeiro, do Post Plus 2025. Ten a palabra o concelleiro de Obras, o señor Nieto. Este é un punto dunha obra xa aprobada no POS, onde a Diputación ao revisala nos pide unha serie de cambios, unha serie de modificacións, neste caso o tipo de tratamento que se vai dar ao formigón, ao detalle da pavimentación da zona do cruceiro, e, estas deficiencias foron subsanadas e enviadas. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Señora Feijóo.
Bueno, pois estamos ante un clásico desta legislatura. En realidade non é unha subsanación, sino que é unha subsanación de outra subsanación dun proxecto do POS. Como digo, é nada novo, todo ao contrario, pero como que queremos que realmente nos importa e que se fagan cousas para a veciñanza, pois como sempre votaremos a favor deste punto. Moi ben, moitas gracias. Señora... Boa noite, eu tamén quero desexarte a benvida, ainda que xa fixen de forma íntima e privada porque te teño ao lado, pero tamén o fago públicamente. Pois desde o BNG tamén anunciamos o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias, señora González, polo Grupo Popular. Bueno, boa noite. Señor Beiroa. Darlle a noraboa á concelleira Bea, que novamente pois volve a vir a este salón de plenos. Desexarlle moitos éxitos, porque os seus éxitos serán os de toda a veciñanza de Ames. E xa entrando no punto, pois tratándose dunha subsanación de índole formal, adiantar o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias, señor Nieto. Aproveita este día porque non che van a felicitar tanto no que queda de mandato. Segunda quenda, procedemos a votar. Votos a favor? Unanimidade, moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 12º, que é a aprobación da segunda fase do POS Plus adicional 4/2025 para investimentos financieiramente sostibles. Ten a palabra o concelleiro, señor Nieto. Pois isto non deixa de ser unha continuidade ao punto do pleno anterior, tamén onde trouxemos, neste caso, a aprobación de gasto corrente por máis de 152.000 euros. Este é a segunda fase, onde xa aproban as obras, en este caso 345.000 euros para as aceras de, digamos, a continuidade das aceras de hasta Brión, hasta o Concello de Brión. Moitas gracias. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda, señora Feijóo. Pois un proxecto necesario e esperado, poderíamos decir, pois o mellor que nos houvese gustado máis que poidesen estar incorporadas todas as beirarrúas do noso concello, pero desgraciadamente por importes non pode ser, co cual, como decimos sempre, todo o que se vaya facendo, pois lóxicamente é ben recibido, polo cual anunciamos o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias, señora Seijas. Ben, pois como xa comentaron os compañeros que me precederon, pois estamos ante a segunda fase do POS Plus adicional que pois vai a consistir en aprobar o proxecto para mellorar esas beirarrúas que conectan o noso concello con Brión. Ao noso parecer, trátase dunha intervención necesaria para mellorar a seguridade e a accesibilidade do noso concello. E, pois, unha vez máis, queremos recalcar que para nós o POS é un gran proxecto da Diputación, posto que axuda a que concellos teñamos máis investimentos para poder levar a cabo todas estas actuacións que son precisas e pas que non sempre temos os recursos que precisamos. A parte de ser un método xusto con todos os concellos, da igual a cor política que teñan. Igual que celebro que esta actuación se faga con esas obras que no seu día aprobamos no pleno de febreiro, non? Donde aprobamos unha serie de proxectos para o POS Plus adicional, pois quero lembrar que o BNG volve a preguntar, non? A decir que non estamos de acordo a como se procedeu non ca actuación da renovación da ODT de Pedras na parroquia de Ames. Este era un proxecto moi urxente debido ao estado da ponte, non? Que presenta riscos evidentes e cuyo arranxo leva tempo sendo demandado pola veciñanza. Esta obra xa fora prometida no seu día, pero non se puido facer por faltar un permiso de Augas de Galicia. Permiso que compre lembrar que chegou ao noso concello en febreiro de 2024 cun plazo para executala de 2 anos e dicindo que a poder ser se fixera en época de seca. Eu, se non me fallan os cálculos, non teríamos plazo hasta febreiro de 2026 e a época de seca que podía haber xa pasou. Entón eu quero aproveitar este punto para preguntarlle ao concelleiro que vai a pasar con esta obra. Sen máis, dado que creemos que é unha intervención moi positiva para o Concello, adiantamos o voto a favor. Moi ben, moitas gracias, señor Beiroa. Bueno, boa noite outra vez. Pois esta é a aprobación do proxecto desta obra tan importante e necesaria para o noso Concello, que se inclúe dentro do POS adicional 4 de 2025, cun orzamento de algo máis de 340.000 euros, no cal se van a renovar as beirarrúas da parte final da Avenida da Maía, no límite co Concello de Brión, e tamén se pavimentará un tramo da vía. Desexar que estas obras se poidan resolver todo o procedimento de licitación do xeito máis rápido e que non traiga ningún problema, e tamén despois que durante a execución das obras, despois de todo o acontecido coa Amendoa Central e todas as incidencias que veu traendo dende o seu durante a súa execución das obras e agora xa rematadas, que non trouxeron máis que un caos para o centro de Bertamiráns, pois desexar que con estas obras pois non aconteza o mesmo. Por lo demais, adiantar o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias, señor Nieto. Sí, moitas gracias polo voto a favor.
volver a incidir no investimento que este ano en obras fai a Diputación, bueno, no plan único, non só en obras, de máis de 3 millóns de euros. E para ano Agro da Vella, Rúa Telleira, Rueiro, Camiño do Rueiro, Punxeiras, Condomiña, Campeáns Pousada, Barreiro, Lapido, Vidoiro da Baixo, Aldea Nova, Vila Verde, Ponte de Piñeiro, Estrada de Coira, o riego do campo de lanzamento de Ventín e as aceras de Avenida Maía Brión pois estarán en obras e, por suposto, teremos en conta a Ponte de Pedras para próximas actuacións. Moitas gracias. Moitas gracias. Segunda quenda. Señora Seijas. Sí, perdón, é que creo que non formulei ben a miña pregunta, non? Dado que o permiso, se eu non me equivoco, senón que me corrixa o concelleiro, remata en febreiro de 2026, bueno, a non ser que chegue outro pos, non, así adicional de repente en último extremis e poidamos introducir este proxecto que xa aprobamos en pleno, o que eu quero decir é que como se vai a proceder, se vai a solicitar outra vez a Augas de Galiza este permiso, cando se ten previsto e con que fondos facer a obra, o sea, un pouco máis de concreción, se pode ser. Grazas. Moi ben, moitas gracias. Señor Beiroa. Sí, bueno, simplemente, pois, por rematar, que non quede sin decir que tamén dentro do Grupo Popular, pois, pedimos que ojalá, xa que tantos parabéns lle damos no día de hoxe á Deputación, algúns merecidos, outros, ao noso entender, non tanto, pois que ojalá se poidan executar todas as obras que se aprobaron no mes de febreiro do complementario. Lamentamos e sabemos que eso non vai a ser así. Ojalá fose así, en calquer caso, pois, deixalas para que veñan en sucesivos pos, porque son obras moi importantes para o noso Concello. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Señor Nieto. Cando haxa fondos, nun siguiente poso, cando sea, están caducados os permisos, que a renovación de permisos, eso está claro. Moi ben, moitas gracias. Procedemos a votar. Votos a favor. Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 13º, que é a aprobación da devolución de garantía definitiva constituída mediante aval bancario do Servizo de Abastecemento de Auga Potable e Saneamento Municipal. Ten a palabra o concelleiro, o señor Nieto. Desde o ano 98, Espina del Fin tiña un importe dunha garantía de 7.414 euros. Bueno, hai que destacar que naquela ainda eran pesetas, 1.200.000 pesetas, e ora simplemente solicitan a súa devolución e traes a aprobación desta devolución. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda, señora Feijóo. Tal e como queda reflectido nos informes técnicos, estamos ante a devolución dun aval dun contrato que xa rematou en 2015. Houbo no seu momento acto formal de entrega das instalacións e da documentación por parte da mesma, e aínda que o Concello tiña dereito a unha liquidación do contrato por parte da empresa, pois deixouse prescribir sin executar, perdendo así o Concello un ingreso importante. Este feito, estamos a falar da prescripción do dereito á liquidación, tal e como se recoñece no informe de 2023, lóxicamente non afecta o dereito que ten a empresa de solicitar a devolución do aval. Por lo tanto, xa que non existen responsabilidades, reclamacións ou penalidades pendentes hacia a empresa, pois procede a devolución da garantía, polo cual o noso voto non pode ser outro que voto a favor. Moitas gracias. Señor García. Moi boa tarde, súbome a benvida e parabéns nesta nova etapa a Beatriz, e nada, verémonos todos os finais de meses por aquí. Nada, igual que como comentaba a compañera de Espazo Común, que tendo en conta que os informes son favorables e que é un trámite que hai que realizar, anunciamos o voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Señor Beiroa. Sí, simplemente adiantar o voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Señor Nieto. Segunda quenda, procedemos a votar. Votos a favor. Unanimidade, moi ben, moitas gracias. Pasamos entonces agora á parte non resolutiva. Iniciamos cunha moción política do Grupo Municipal do BNG de AME sobre o impacto das obras na Nacional 550 no comercio local de O Milladoiro. Ten a palabra, señora González. Boa noite. Efectivamente, traemos a este pleno unha moción sobre o impacto das obras da Nacional 550 no comercio local do Milladoiro, pois tras realizar diversas visitas á Rúa Rosalía de Castro, os comerciantes nos trasladaron unha preocupación compartida. Por iso entendemos que é responsabilidade do Concello de Ames actuar con urxencia, amosando apoio real e efectivo ao comercio local,
Polo tanto, falamos dun plan de apoio ao comercio do Milladoiro afectado polas obras da Nacional 550. Falamos nun primeiro punto de axudas e compensación económica, crear unha línea de subvencións directas dirixidas aos establecementos afectados co fin de compensar parcialmente as perdas acumuladas durante o período das obras, priorizando os comercios situados nos tromos máis perxudicados. Estudar unha bonificación temporal das tasas municipais, terrazas, lixo comercial e ocupación de vía pública, etc., mentras duren as obras. Segundo punto, unha campaña especial de Nadal e dinamización do comercial. Por en marcha unha campaña de Nadal específica que incluya bonos de desconto cofinanciados polo Concello, organizar un mercadiño ou unha feira de Nadal en espazos alternativos do Milladoiro con presencia destacada dos comercios afectados, mellorar a iluminación e a decoración de Nadal na rúa Rosalía de Castro e arredores, destacando a mensaxe de que o comercio sigue aberto, activar campañas de sorteos e promocións para incentivar compras locais e colaboración con outras asociacións de comerciantes e incluso AMPAs, e reforzar a presencia institucional e promocional do Concello apoiando o comercio local en redes sociais, medios e eventos públicos. Un terceiro punto que fala das medidas de mobilidade e accesibilidade. Restaurar prazas de estacionamento de 15 minutos en zonas de parada rápida ou facilitar carga e descarga, así como acceso da clientela. Crear puntos de repartos temporais durante a campaña de Nadal co personal de apoio municipal que facilite a entrega de produtos e mercadorías. Sinalar aparcadoiros alternativos de forma visible e accesible, orientando a veciñanza, evitando confusións. Mellorar a sinalización temporal e informativa para indicar claramente que os comercios seguen abertos e operativos, coordinar cos corpos de seguridade para evitar sancións inxustas durante as tarefas de carga e descarga nas zonas afectadas. E cuarto punto, unha campaña de dinamización do comercio, poñer en marcha unha campaña específica de promoción e de dinamización do comercio local no Milladoiro impulsada pola área de comercio para incentivar as compras de Nadal ou nos primeiros meses do ano novo. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Bueno, dende Espazo Común queremos manifestar xa de inicio o noso apoio a esta moción, porque recolle unha realidade evidente que ademais levamos moito tempo denunciando, que é a situación crítica que están a atravesar o comercio de Ames e, sobre todo, o comercio no Milladoiro, máis aínda cas obras da Nacional 550. Isto non é, ou polo menos non debería ser, unha cuestión de siglas, sino unha cuestión de responsabilidade. De feito, e isto é importante lembralo, xa trouxemos a este pleno unha moción con este mesmo obxectivo, poñer en marcha medidas de apoio ao comercio directamente afectado polas obras. Aquela iniciativa, lembremos que foi aprobada polo Pleno e incluía a creación de axudas directas para os establecementos perxudicados. Por desgracia, aquel acordo plenario, como todo o que non é de agrado deste goberno ou supón un traballo, foi totalmente ignorado. Hoxe, o Bloque Nacionalista trae esta proposta e volve a pôr enriba da mesa o que xa fora aprobado e non executado. Dende Espazo Común volvemos a apoiala porque o comercio local non pode seguir esperando, porque mentras aquí debatimos mocións que ao mellor acaban nun caixón, fora hai negocios pechando, outros que están agonizando, e persoas as que con estas obras que ademais foron mal planificadas e mal xestionadas, se lles está causando un dano irreparable. A moción sinala algo indiscutible, que é a falta de aparcamento, os continuos cortes, a falta de información e coordinación, e, en definitiva, a mala xestión que está provocando caída de ingresos moi significativas no pequeno comercio. Isto, a verdade é que non é nin oportunista nin político, como afirmou o portavoz do goberno fai uns días na radio municipal. Isto é realmente o que vive no seu día a día o pequeno comercio do Milladoiro. E agora chegamos a Nadal, outro Nadal, a campaña máis importante para o noso comercio, e facémolo cos comercios tocados e fundidos, como recolle a propia exposición de motivos da moción, pero con esperanza en que o Milladoiro poida sair renovado cando todo isto remate. Miren, a esperanza é boa, pero a realidade é que a esperanza non paga as facturas, e menos dos pequenos comerciantes e dos autónomos. Por iso, como dixen ao principio, apoiaremos esta moción, porque ademais recolle medidas sensatas e medidas urxentes, como son as axudas directas e compensacións económicas, bonificacións fiscais, campañas de dinamización e apoio institucional real, melloras na mobilidade e na accesibilidade, e ademais eu creo que hai que darlle unha mensaxe clara á veciñanza, que o comercio seguirá aberto.
certo. E tamén porque, ademais, é necesario decirlo claramente. A ver, este goberno, a verdade é que chega tarde porque non executou o que este pleno aprobou fai un ano. Chega tarde porque, ademais, ignorou os comerciantes cando pedían información e alternativas. Chega tarde porque agora, ás portas do Nadal, hai negocios que xa non van a chegar, que xa tuveron que pechar. Hoxe, polo menos, creo que vamos a ter a oportunidade de non volver a cometer o mesmo erro, aprobar esta moción e despois esquecela e guardala nun caixón. Por iso pedimos ao Goberno que, se esta moción sai adiante, se execute de maneira inmediata e real, porque todos e todas sabemos que sin comercio non hai pobo. Moitas gracias, señora Agra. Con respecto á exposición de motivos, non podo estar máis de acordo, pois todo o que describides aquí é unha realidade. Como veciña do Milladoiro que son, dou fe delo. Dentro do Partido Popular, xa desde o inicio das obras, que están a ser un caos, presentamos diversos escritos e notas de prensa, onde, entre outras cuestións, pedimos que se adecuase o paso para facilitar o acceso aos comercios, que en moitos casos poder entrar é toda unha aventura. Con respecto ás axudas e a compensación económica, xa lle pedimos ao Goberno a través dos bonos consuma no pleno ordinario de outubro e aprobamos no pleno ordinario do pasado 18 de novembro. Nel pedíamos que o Concello sacase adiante os bonos consuma, unha inversión de 60.000 euros que reportará múltiples beneficios na economía do pequeno comercio do noso Concello, que esperamos que axuden a paliar unha parte da perda das ventas que veñen soportando os veciños do Milladoiro. Pero que tamén botamos de menos é que este apoio ao pequeno comercio non veña de todas as administracións. Mentres que a Xunta de Galicia, gobernada polo Partido Popular, sacou os bonos Activa Comercio, que se poden empregar en todos os concellos da nosa comunidade, a Deputación da Coruña, gobernada por vostedes, señores do BNG, que presentan esta moción, e por vostedes, señores do Partido Socialista, sacou os bonos Mercanavila, uns bonos que excluíron o noso concello, o que provocou un maior descenso das ventas destes establecementos, xa especialmente afectados polas obras. Moitos veciños de Ames acudiron e acuden a moitos concellos da contorna no que sí se poden empregar estes bonos, como pode ser o veciño concello de Teo. Con respecto á mobilidade e accesibilidade, pouco máis temos que dicir sobre o xa dito en múltiples ocasións, tanto en escritos como en notas de prensa. As obras están a ser un caos no Milladoiro. É preciso ter mellor accesibilidade ao comercio local. En consecuencia desta obra, é notoria a falta de prazas de aparcamento e falta de zonas de carga e descarga para os proveedores na arteria principal e nas rúas lindeiras. Non pode ser que os proveedores ou clientela que vende fora do Milladoiro non teñan espazos onde aparcar o carón dos comercios. O Concello de Ames debe traballar e brindar mellores opcións de aparcamento ás que se están ofertando actualmente. Con todo isto, só podo anunciar o noso voto favorable. Moitas gracias, señora Paz. Sí, boas noites a todos e a todas. Desde o Grupo de Goberno quedamos un pouco sorprendidos, a verdad, con esta moción a piques de rematar as obras. Que a avenida de Rosalía de Castro é o eixo principal do comercio do Milladoiro, non se lle escapa a ninguén. Que as obras da Nacional 550 están a ter un impacto na vida de veciñanza e do comercio é innegable. Pero, como ben saben, non hai obras sin impacto e esta actuación, que lle recordo que está a un mes de rematar, vai cambiar para sempre o Milladoiro que coñecemos. Dicirlle que algunhas concelleiras do seu grupo, que formaron parte do goberno no anterior mandato, saben que a programación de Nadal empezase a organizar en primavera, polo menos a Consellería de Promoción Económica, xa que ten planificadas actividades desde o 4 de decembro ao 9 de xaneiro, con actividades todas as semanas, e a 4 días para comenzar decembro trae unha proposta de campaña especial. A verdade é que non é nada serio. En canto á colaboración deste goberno mediante as distintas concellerías co comercio local de Ames, dicirlle que só fai falta saír á rúa e participar nas distintas iniciativas promovidas para ver que existe unha colaboración estreita e unha excelente relación coas asociacións de comerciantes. Adiantarlle que a programación de Nadal desta Consellería, Promoción Económica, rematará cun evento no Milladoiro en colaboración con Xuntanza de Empresarios de Ames. Gústame especialmente unha frase recollida na exposición de motivos. As obras da Nacional 550 son necesarias. Coincidimos, pero deberon vostedes telo en conta cando votaron neste pleno con Espazo Común e PP a súa paralización, o mesmo que pediu a Xunta de Galicia nos tribunais. A min persoalmente, como concelleira de Promoción Económica, pero tamén como persoa que traballou nun comercio de Ames durante 23 anos,
nun comercio que vendía piensos, galiñas e polos. Pois, a min, a verdad é que tuvemos obras na nosa rúa, pasámoslo moi mal. Eu sei o que pasan eses comerciantes da avenida Rosalía de Castro, igual que o pasaron na Praza da Maía. Pero a mí o que me gustaría é convidalas a cambiar o ton no que falan do comercio de Ames, especialmente da avenida Rosalía de Castro, pois levan 2 anos falando en negativo do noso comercio, augurando o peche de comercios e pronosticando o peor dos futuros para os nosos establecementos. O que quizáis deberían é recalcar os moitos e bons empresarios e comerciantes que hai en Ames, en Rosalía de Castro, e animar de verdade a mercar aquí, non ir un día a pasear e sacar unha foto e facer un vídeo totalmente en negativo, porque iso realmente afétalle ao comercio que está aberto, os comercios que queren vender e os comercios que queren un futuro en Ames. Moi ben, moitas gracias. Señora González. Vale, eu con esta moción, señora Paz, non busco culpables, solo buscamos unha solución. Entendemos sempre, donde o BNG de Ames entendíamos que esas obras son necesarias, pero que as obras están sendo un problema para o comercio, ningún grupo o pode negar, nin vostedes o poden negar. Que afectaron a mobilidade e o aparcadoiro e as vendas, ningún grupo o pode negar. Que a campaña de Nadal é crítica para eles, está aí. Así que o foco non son as obras, en este caso son os comercios. E isto non é unha moción contra o goberno, non ataquen, é dicir, é unha moción onde pretendemos buscar solucións. Non entendo por que atacan directamente as concelleiras que humildemente vamos un día a gravar un vídeo que eu compro no Milladoiro porque vivo no Milladoiro. A mellor vou a ter que traer as facturas da miña compra para que vexan que eu compro no Milladoiro, vale? Pero, efectivamente, como concelleiras, pois tamén salimos a preguntar e nos reunimos e falamos co tecido empresarial e tamén cos comerciantes e autónomos, neste caso da avenida Rosalía de Castro. Esta moción non pide grandes esforzos nin grandes orzamentos, pide medidas prácticas e inmediatas. Subvención e bonificación municipal. Traigan vostedes un suplemento de crédito e nos animamos ao goberno que o fagan e hai un compromiso por parte deste grupo municipal de votarles a favor. E unha campaña de Nadal. Eu entendo que vostedes anticipan moito e me parece normal que efectivamente hai que facer as programacións con antelación, pero acaban de anunciar unha festa aquí en un pabillón que eu non creo ni que estuvera moi planificada polo que vexo. Entonces, a veces tamén se pode improvisar e este goberno é coñecido por improvisar. Entonces, tampouco nos vengamos ahora aquí de dignos a decir que planificamos. Continúo. Non actuar tamén ten un custe político. Iso implica máis comercio pechado, máis comercio perdido. Así que esta moción propón medidas realistas e posibles, axudas directas, bonificacións temporais, campañas de Nadal específicas e espazos de aparcadoiro para o reparto e melloras de sinalización. Eu creo que non estamos inventando nada imposible. É cuestión de vontade política. Respecto aos bonos consuma, é que non afectan a todos. Pois unha floristería, estou pensando, unha tenda de electrodomésticos ou un taller de mecánica que están ubicados en esa avenida, pois é que eu non solo ir a comprar electrodomésticos a non ser que se me rompa algo. Entonces, pois non é precisamente o mismo a floristería ou un taller de mecánica. Hai que ser realistas que os bonos afectan a moitos dos establecementos e nos benefician moitísimo os compradores, pero non todo o mundo se pode beneficiar deles. Por iso falamos de axudas directas. E continuo si na seguinte tenda. Ten ainda un minuto, lle queda. Bueno, pois se podo continuar, pois teño máis. É dicir, polo tanto, pedimos algo sinxelo, facer visible ese apoio institucional a quen sostén a economía deste núcleo. Non queremos que dentro de 6 meses teñamos que lamentar máis comercios pechados, porque, señora Paz, é unha realidade desde fai máis de 2 anos, non só as obras, que a avenida de Rosalía de Castro cada mes pecha un comercio. Cada mes e medio pecha, eu vivo ali e me paseo e subo todo o día porque vivo ao final do Milladoiro, entonces non nos engañemos, ni engañemos a nadie. E iso non é poñer a falar mal do comercio, é falar da realidade e é decirlle a vostedes que teñen que facer ben o seu traballo en esa avenida. 15 segundos. Moi ben, moitas gracias. Abrimos segunda quenda.
Señora Feijóo. Bueno, a verdade, creo que esta moción non se trata de si se fan campañas ou non, ou si se ten boa relación ou non cas asociacións. Esta moción fala de datos claros sobre o impacto das obras no comercio do Milladoiro, e calquera que viva ou pasee polo Milladoiro pois dase conta. Baixada de ingresos moi significativa, falta de aparcamento, por moito que vostedes queiran decir que non, cortes constantes, comercios que tuveron que reducir os seus horarios e incluso comercios que pecharon. Digan o que digan, hai comercios que pecharon. E estes datos, aparte de verse, non é que os diga o BNG, nin é que os digamos de Espacio Común, é que estes datos achegan os seus propios establecementos. E que pasa? Que os establecementos están mentindo? Molestáronse vostedes neste tempo en falar cos comerciantes? Reunironse vostedes? Sí, reuniuse vostedes cos comerciantes durante estas obras ou antes das obras para explicarlle como iban a ser? Non minta. Que non se reuniron vostedes cos comerciantes. Reuniuse cas asociacións de comerciantes, pero non con todos os comerciantes. Porque por non ir, ni siquiera vai visitar os escaparates cando fai os concursos. Que colle os concursos dictamínanse en base a fotos e vídeos que teñen que mandar os propios comercios. Entonces, home, os datos non son para usalos como escudo, nin son para usalos de xeito interesado. Os datos hai que analizalos no seu contexto e hai que usalos para entender a realidade que se vive. E, home, a realidade que vive o comercio de Milladoiro, concretamente, o de Rosalía de Castro, é o que é. Por moito que queiran disfrazalo ou que queiran buscar outras excusas. Co cual, a mí non me diga, pero ademais, se tuvera interés no comercio, houberan posto en marcha o acordo que se chegou na moción que se presentou fai un ano e que se aprobou polo resto da oposición. Axudas directas, igual que as axudas que pediron os comercios da avenida, o sea, de aquí da Plaza da Maía, que tampouco se implementaron. Así que, home, por favor, miren un pouquiño polo comercio. Moi ben, moitas gracias. Señora Agra. Señora Paz. Sí, queremos recordar que este sábado presentamos os bonos Consuma con 60.000 euros. Espero que todos os establecementos de AME se sumen, especialmente os da avenida Rosalía de Castro. Teño que dicir que entra na campaña de Navidad, nas rebaixas, no Día dos Namorados, no Black Friday non, porque hai moitos comercios que non están a favor do Black Friday. Sobre o que comentan de persoal municipal que se encargue de facilitar a entrega de produtos e mercadorías, informarlles que nin temos persoal disponible nin é legal o que propoñen. En canto ás bonificacións das taxas de terrazas, por exemplo, xa procede e está no Regulamento Municipal de Ocupación de Dominio Público e algunha empresa xa solicitou a devolución e foiselle concedida. O resto de bonificacións que propoñen, consultado con servicios municipais, non están contempladas na lei. As luces de Nadal, como din, como saben ou deberían saber, están suxeitas a un contrato que non é ampliable. Irán 10 arcadas e 2 a maiores de boas festas na avenida Rosalía de Castro. E os elementos que non se poidan ser colocados debido ás obras serán reubicados nas inmediacións. 2 na zona verde da Rúa Costa Grande, 1 na zona verde Rúa Biorneira e 2 na mediana Rosalía de Castro, na zona xa rematada. Dicir tamén que eu vivo en Bertamiráns, pero compro no Milladoiro tamén. Luisa, os concursos de Nadal que van a salir tamén, igual que os de Samaín, teñen un xurado que visita todos os establecementos, igual que a concelleira vai ver os escaparates. Non temos obligación de entrar. Vale, eu non estou no xurado, vounos ver porque quero, vounos ver porque quero, non tal. Entonces, eu tamén voulle dicir tamén, animar a todos os establecementos de AMES, tanto de Bertamiráns como do Milladoiro, a que se apunten aos concursos de escaparates, porque iso tamén vende, porque a xente ven ver os escaparates de Nadal. Igual que vai haber o concurso veciñal, que tamén anima os veciños a decorar as súas ventanas e participar, porque tamén ven xente da contorna a ver os edificios. Vale. Bueno, vai rematando, por favor. Sí. O que hoxe se trae aquí pódese denominar como unha moción trampa, porque saben que non podemos votar a favor, porque se votamos a favor estaríamos mentindo. Están facendo labor de oposición, é lexítimo, pero non conten con o noso apoio para aprobar mocións irrealizables.
Aínda así, informarlles que este Goberno ten un plan para a revitalización da Avenida Rosalía de Castro e anunciámoslle que a partir da recepción da obra prevista no mes de decembro estaremos en disposición de informar das actuacións que levaremos a cabo en beneficio do comercio da veciñanza. Terán vostedes a oportunidade de apoialas nos orzamentos do ano 2026 e aí veremos se este compromiso que están a demostrar hoxe o manteñen. Moi ben, moitas gracias. Señora González. Sí, señora Paz, alégrome que por fin teña vostede un plan para o comercio, porque creo que fun eu a que lle ofrecín incluso algunha vez a oportunidade de sentarnos a falar e a axudar a colaborar sobre este tema. Polo Perdón un tanto, momento, señora Paz, cando o resto dos intervintes están falando, nos o resto escoitamos. Vale? Gracias. estamos a falar dun momento crítico. Chega a campaña de Nadal, que é o período máis importante para o pequeno comercio. E é agora cando o Concello debe actuar, non dentro dun ano, nin cando rematen as obras, nin cando se aproben os orzamentos. Agora é agora. Por último, quero apelar á responsabilidade como representantes municipais. Se neste pleno falamos tantas veces de sostenibilidade, de emprego, de dinamización, de apoio da economía local, este é o momento de demostralo. E este pleno ten a oportunidade de reaccionar e acompañar o comercio do Milladoiro en este escenario tan difícil, pero que tamén é un escenario, como vostede ben comentaba, de futuro. Así que pedimos, dende o BNG, o voto favorable a esta moción, porque isto non é unha moción do BNG, isto é unha moción en defensa do noso Concello, do Milladoiro, da xente que cada día levanta a persiana para darlle vida á vila do Milladoiro. E actuar agora é a mellor maneira de construir ese Milladoiro renovado, vivo e con futuro. Por lo tanto, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Procedemos entonces a votar o punto. Votos a favor da moción. En contra. Grupo Socialista. Pasamos ao seguinte punto, que é moción política do Grupo Municipal do BNG de Ames relativa á necesidade de incrementar os recursos públicos para facer fronte á violencia machista. Ten a palabra señora Pampín. Bueno, boa noite de novo. Como todos e todas entendo que tedes a moción, porque foi levada á xunta de voceiros deste mes, pois non vou a ler toda a parte expositiva, senón xusto o último parágrafo da parte expositiva, porque foi a motivación para traer esta moción. A Corporación Municipal do Concello de Ames no pasado pleno do mes de outubro acordaba asinar unha declaración institucional contra a violencia, contra quen maltrata e contra quen a nega ou a relativiza. Nela reafirmamos o noso compromiso coas políticas públicas centradas na prevención e erradicación da violencia de xénero. En coherencia con isto, é preciso actuar de xeito decidido e contundente en todas as administracións. É por isto que solicitamos á Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Instar a Xunta de Galiza a adoptar as seguintes medidas. 1. Atender as recomendacións e deficiencias sinaladas polo Consello de Contas no seu informe de fiscalización das actuacións para a prevención integral da violencia de xénero na comunidade autónoma no período comprendido entre 2018 e 2022 e singularmente pautar o incremento de persoal, o incremento do orzamento destinado á prevención e sensibilización, a planificación dos procesos de contratación e subvencións con publicidade e concorrencia e a aprobación dun plan estratégico específico para a loita contra a violencia machista. Impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario incrementando a súa contribución para os centros de información á muller co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega de CIM, facendo especial énfase na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existen ou están sobrecargados, impulsar a fixación de ratios mínimas de persoal e favorecer a contratación a xornada completa como mínimo de todo o persoal que sexa obrigatorio para a acreditación do CIM. Por último, reinternalizar no sistema público os centros de crise 24 horas para a atención de mulleres vítimas de violencia sexual e blindar a prestación deste servizo con cadros de persoal suficientes para garantir a atención presencial, así como aprobar para a súa posta en marcha no ano 2026 unha axuda periódica específica para as vítimas de violencia sexual.
E tamén instamos o Concello a traballar de xeito coordinado con calquera colectivo vinculado á loita pola igualdade, dando cumprimento deste xeito o acordo plenario unánime de setembro do ano 2015 co obxectivo de acadar unha maior concienciación e participación cidadá. E tamén, tendo en conta que os esforzos que se están a destinar en materia de igualdade son insuficientes en todos os eidos, solicitamos que no Departamento de Servizos Sociais e Igualdade se execute o 100% orzamentado e de todas as subvencións ás que temos dereito, recuperando accións e actividades que se viñan desenvolvendo con anterioridade. Noelia, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Señora Feijóo. Bueno, dende Espazo Común apoiamos esta moción porque para nós a igualdade non é unha etiqueta, sino que é unha responsabilidade política seria e, como dixemos en moitas ocasións, a igualdade e a loita contra as violencias debería ser tratada como unha cuestión de Estado, unha cuestión na que non deben existir nin ideoloxías, nin cores, nin partidos, nin dereita nin esquerda son donos nin da igualdade nin do feminismo. En esta loita debemos estar todos e todas xuntas en a mesma dirección. Na loita pola igualdade en contra das violencias, a verdade é que non todo vale e a veces aceptar pulpo como animal de compañía por entredito as mellores das intencións. Ainda así, teño que decir que tras os acontecementos dos últimos días, das últimas semanas, a verdade que me houvese gustado un pouquiño máis que a intervención da compañeira do BNG, da que non poño en dúbida nin dela nin do resto dos compañeiros e compañeiras do BNG, non poño en dúbida o seu compromiso real ca igualdade, deran un pasiño ao frente, empezasen a súa intervención condenando firmemente as declaracións, as intervencións e mesmo as manifestacións dos membros do seu partido nos últimos tempos e sobre todo o acontecido onte, porque a verdade é que loitar contra a violencia, con violencia non nos leva a ningures. Mulleres atacando a mulleres por moita razón que poidan ter, pérdena nese mesmo inte. Co feminismo de pancarta, a verdade é que non se consigue a erradicación das violencias. O feminismo demóstrase con feitos e no día a día. No contexto en que nos movemos, lóxicamente, esta moción e o seu debate fanse moi necesarios. Xa non vou defender aquelo de que para dar importancia á Concellería de Igualdade debería ser unha concellería independiente. Creo que quedou demostrado que si se quere pode non ser o que algúns non dudan en calificar como a Concellería María ou que quede diluída por estar dentro de outra. Pero para isto non ocurra, a igualdade hai que traballala, hai que darlle visibilidade, sobre todo a igualdade hai que exercela e hai que aplicala. É precisamente por iso, polo que vemos a necesidade desta moción. Vemos como a Concellería de Igualdade, a verdade é que perdeu un peso específico neste mandato, cada vez máis. Esta non é unha valoración subxectiva, non é unha valoración que faga Espazo Común ou que faga eu mesma. Isto é un feito, non hai máis que ver, como xa denunciei noutra ocasión neste mesmo pleno, as memorias anuais do CIN. Pasamos dunha media de 15 actividades de sensibilización ao ano no mandato anterior a só 5 actividades neste período. E xa non só iso, senón que ademais as poucas actividades que se fan desvístense de todo simbolismo, preséntanse como actos lúdico-festivos que poderían pertencer a calquera outra área, e mentras outras actividades municipais ocupan espacios, ocupan fotos, ocupan redes, ocupan titulares, as de igualdade moitas veces nin se anuncian, nin se visibilizan, nin contan ca relevancia institucional que merecen. Non hai unha programación específica, non se fan campañas e nin tan siquiera se molestan a adherirse as que xa nos veñen dadas, por exemplo, como as da Deputación. Por seguir poñendo exemplos e sin ir máis lonxe, a presentación das xornadas de mañá, sin difusión, sin presencia, relegadas a unha existencia mínima, e todo porque non se lles dá importancia e o valor que se lles debería dar. Por todo isto, como dixen antes, apoiamos esta moción porque fala de reforzar servicios, recursos e prevención fronte ás violencias machistas, que é exactamente o que hoxe falta. Porque, como recolle o propio texto, é preciso recuperar accións, pero insisto, non facer por facer accións de sensibilización con todo o seu simbolismo que inviten a reflexionar, executar o 100% do orzamento. En isto é importante, ademais, recuperar o que xa había para non perdelo, e falo dos fondos propios da partida de benestar que se destinaban á sensibilización, para que non teñan que depender de que exista ou non exista financiación externa, e sobre todo para seguir traballando de man ca sociedade civil, cas asociacións de mulleres, xa non porque haxa un acordo plenario, que tamén,
senón porque é necesario contar ca veciñanza e porque a igualdade non pode seguir perdendo terreo, non é unha cuestión de partidos nin de siglas, insisto, é unha cuestión de compromiso real. Moitas gracias, señora Agra. Boas tardes, noites outra vez. En primeiro lugar, quería, dende aquí, mostrar o noso apoio tanto á conselleira de Política Social, Fabiola García, como as nosas compañeras do Partido Popular de Santiago, así como os medios de comunicación, en especial a Radio Líder, polo acontecido o pasado martes diante da sede do Partido Popular de Santiago, durante a manifestación convocada pola CIGA, na que tiveron que ser protegidas pola Policía Nacional cando estaban desenrolando o seu traballo, e todos somos coñecedores que CIGA e BNG. Quero poñer de manifesto que por parte dos nosos compañeros do BNG de Ames nunca nos sentimos acusadas nin atacadas polas nosas diferencias ideolóxicas. O pasado martes 25 celebramos o Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra a Muller. Esta xornada debería ser un día de unión e reivindicación contra a violencia, non un espazo para intimidación ni para tentar silenciar os que pensan doutra maneira. Nese día, o que pretendíamos é que, como sociedade, queríamos amosar o noso máis profundo rexeitamento a todo tipo de violencia contra as mulleres, por a que a dignidade de cada muller é innegociable, respétase, protéxese e deféndese. De feito, que a sociedade no seu conxunto debe asumir esta máxima e deben ser os poderes públicos os encargados de garantilo. Pero tal o acontecido pasado martes, non vou entrar en debate de ningún tipo sobre relacionado co 25N. Quédome coa lectura do manifesto do martes 25 e a lectura da declaración institucional do pleno pasado, onde todos os concelleiros de Ames demostramos que frente á violencia machista estamos unidos, independentemente das siglas, porque non podemos esquecer que a violencia de xénero é un problema público e social de primeira magnitude, cuxas raíces se atopan na propia estrutura da sociedade, no seu funcionamento e na maneira en que asignan roles a homes e mulleres, creando unha desigualdade inaceptable. Dentro do Partido Popular de Ames temos claro que está moi ben realizar os actos o 25N, pero que, como vimos facendo en todas as administracións, hai que traballar todos os días do ano. Moi ben, moitas gracias. Señora Martínez. Bueno, en primer lugar, dar as gracias a todos por a vosa bebida. É certo que non vai volver a ocurrir tanto para ben, eso xa o teño claro, pero, bueno, vou disfrutalo. Bueno, en canto á moción, o Partido Socialista realizou unha proposta ao grupo do BNG no que solicitábamos que se modificara o punto 2 na parte na que insta o Concello de Ames poñer en lugar do punto número 2, tendo en conta que recursos investidos en materia de igualdade sempre serán poucos, solicitamos que o Concello de Ames siga executando o máximo porcentaxe posible das partidas orzamentarias adicadas ao Departamento de Servicios Sociais e Igualdade e se comprometa a seguir realizando accións e actividades. Non sei se aceptaron ou non aceptaron este punto. Sí, ese punto é condicionante de apoiar a moción, aceptamos ese... Perdón un momento. Vale. É que eu como... Sí, a ver, Perdón. eu sei que perdeste esa práctica xa. É que pedina de todos. Bueno, intervés e despois na súa quenda xa... Despois, nada, pouca cousa. Indicar que o gasto aumentou ano a ano, en 2023 o gasto foi, por poñer unha cifra, por poñer un ano, perdón, de 27.688 euros. E no ano 2024 de 38.399,11 euros. Despois, por outra banda, decir que no pleno de outubro, como xa dixeron algúns compañeiros, se aprobou por unanimidade unha declaración institucional contra a violencia de xénero. E o día 25 leouse un manifesto consensuado por todos os grupos políticos. Pero tamén é certo que debemos traballar cada día do ano, como decía Oliva, na violencia contra as mulleres. E remato lendo un parágrafo do manifesto que se leu o pasado día 25. Se o atopo. Que di que politizar a violencia contra as mulleres non só é inapropiado, senón que fortalece os discursos extremistas e radicais que buscan que a sociedade retroceda cada centímetro avanzando neste campo. Cada centímetro avanzado costou sangre, suor
e vaguas. A solidaridade, a coordinación e a lealdade de todas as institucións e partidos políticos son a ferramenta máis poderosa contra a violencia machista. Polo tanto, remato dicindo que sí, se incrementou o gasto na partida en 10.000 euros e que hai que traballar día a día contra a violencia de xénero. Nada máis. Moitas gracias, señora Pampín. Sí, bueno, en primeiro lugar, contestarlle a Luísa, faloume de onte e do meu partido. Entendo que se refire a Antonte e a unha manifestación convocada pola CIGA, non polo BNG, que rematou diante da sede do Partido Popular en Compostela, non? Así, sí. Vale, pois decirlle que efectivamente eu defendo plenamente o dereito a manifestarse e creo que se equivocaron plenamente nas formas empregadas e se prefiren escoitar que condeno eses feitos, efectivamente condeno eses feitos porque creo que non é a forma correcta. Pero sí que é certo tamén que eu entendo que saben e deducen que teño carné do BNG, pero eu non teño carné da CIGA. Por se alguén ten algunha dúbida, eu non estou sindicada e non teño carné da CIGA. Entón, moitas veces, cando se fai esa identidade de CIGA e igual a BNG, a min, persoalmente, non me gusta porque eu non estou na CIGA e se quixera estar na CIGA podería entrar que seguro que me aceptan. Entón, bueno, esa aclaración pareceme importante comentala porque como xa os coitei moitas máis veces, pois tiña a necesidade persoal. Concordo con todo o que estades a falar, pero precisamente creo que non nos podemos quedar, e é aí o erro que cometemos, en declaracións institucionais bonitas o 25 de novembro, en donde se amose que todos e todas nos queremos moitísimo e que desexamos a paz no mundo. Efectivamente, loitar todos os días pola igualdade e loitar por erradicar unha das lacras sociais máis tremendas que temos é apoiar mocións como esta, ou como outras que invito a que traigan o resto de partidos da corporación. Dende o BNG temos claro que nun contexto de ataque ao feminismo e de banalización da violencia machista non podemos permitir ni un só paso atrás. E hai tres formas de dar paso atrás. A primeira é facer deixamento de funcións. A segunda é facelo mal, que os recursos destinados sexan ineficaces de cara ao obxectivo que se persegue. E a terceira é desmantelar o público en beneficio do privado. E tristemente temos a un Partido Popular da Xunta de Galiza que fai estas tres cousas á vez. E isto non o decimos nós, o di o Consello de Contas, ese o que apelaba antes a voceira do Partido Popular na súa intervención nun dos anteriores puntos. E o informe é demoledor e é moi claro. E a voceira do Partido Popular non lle apetece debater, pero eu sí que quero contarlles á veciñanza o que di este informe para que se coñezan os datos. Que nos di sobre os datos? Pois que falta medición das políticas públicas. Que nos di sobre o persoal? Que o Partido Popular recortou persoal do servizo de violencia. Pero a deficiencia máis importante que sinalan é que, tendo en conta a experiencia e os estudos das últimas décadas e mesmo as conclusións da Comisión de Igualdade do propio Parlamento, é ínfimo o orzamento que se destina á prevención e á sensibilización, só un 3%. De feito, este é un aspecto que incluía a Lei Galega impulsada no 2007, que foi referencial e vanguarda a nivel europeo. É preciso intensificar a concienciación social en todas as capas de idade e o informe apunta a carencias importantes neste eido considerado estratégico polas persoas expertas. E que máis nos di este informe? Que sobra privatización, que a rede de acollemento está privatizada ou endosada aos concellos, cando non é a súa competencia. Só o centro de emerxencias, o CEMBI é público, porque a dereita manipulou no Prestige, manipulou en Angrois, manipula nos incendios e ata quere manipular a definición de público e privado. Pero a realidade é que o sistema está privatizado e estes centros de crise non son unha excepción. Centros de crise, por certo, que decidiron privatizar pese a oposición dun gran número de colectivos feministas do país e de colexios profesionais e, por suposto, do BNG. Había outra opción, podían reforzar o sistema público, pero decidiron montar centros privados e montar eses centros dentro
Centro de Instalacións Sanitarias Públicas. O BNG leva meses pedíndolle ao Goberno autonómico os datos relacionados con estes centros de crise, pero vese que o Partido Popular, por algún motivo que descoñecemos, prefire ocultalos, facendo alarde da opacidade e a falta de transparencia que tanto os caracteriza. Os contratos menores, no lugar de realizar contratos con publicidade e concorrencia, tamén figuran neste informe como outro aspecto preocupante. E no canto de fortalecer os actuais CIMS... Señora Pampín, recordo que son 4 minutos, se estou dando un máis, leva un minuto e pico máis. Perdón, grazas. Abrimos segunda quenda. Señora Feijóo. Bueno, antes de nada, agradecer a voceira do BNG o que acaba de decir, porque a verdade é que eso di moito dela, que a verdade non pensaba o contrario, todo, o sea, realmente sabía que vostede iba a decir eso, e non me refería só á manifestación da CIGA, sino tamén ás declaracións feitas por un que se si é membro do BNG respecto de unha persoa do Partido Popular. Eu creo que esas cousas debémolas condenar e, sobre todo, non as debemos consentir. Entonces, por eso lle agradezo o seu xesto e, insisto, di moito de vostede. Despois, decir que realmente, bueno, a todo de agora, AME sempre foi un referente, foi un exemplo en respecto á igualdade e, sobre todo, á unidade que sempre manifestamos todos os grupos, independientemente que fóramos PP, Espazo Común, BNG ou Partido Socialista. Sempre fomos unidos, sempre, a verdade é que nos últimos anos daba gusto, porque realmente é o que ten que ser. Aquí a igualdade e a loita contra as violencias non é unha cuestión nin de ideoloxía, nin de partidos, nin de cores, sino que somos persoas e como persoas todas debemos loitar pola igualdade e, sobre todo, ir en contra das violencias machistas. Por lo que decía a concelleira señora Martínez, e aproveito para darlle a benvida novamente á corporación, que vai parecer que son unha maleducada, sinto, non era a miña intención, pois decirlle que sí, realmente pode que se incrementara a partida, pero non se executou. De feito, hai uns 10.000 euros que di vostede que se incrementou, que están sin executar, aquela famosa Venus da igualdade, non se fixo. Si executan, si din que executan todo o que din e que ainda por encima é máis, están gastando bastante máis por menos. Porque, insisto, non o digo eu, collan as memorias do CIN, as memorias que se envían todos os anos á Xunta de Galicia e comparen vostedes as accións que se facían nos períodos anteriores. Xa lle estou dicindo unha media de 15 actividades de sensibilización anuais as que se presentaron estes 2 últimos anos. Nun ano 5 e no outro ano 4. Polo tanto, se me di vostede que aínda gastaron mal, temos un problema e grave. E polo demais, eu creo que todos e todas deberíamos estar a favor desta moción, porque, como dixen antes, a igualdade debería ser tratada como unha cuestión de Estado. Todos e todas deberíamos estar de acordo e ir todos e todas na mesma dirección se queremos lograr algo. Moi ben, moitas gracias. Señora Agra. Señora Martínez. Sí, nada, simplemente aclara unha cousa que se me esqueceu antes en canto ás xornadas de Achégate a Igualdade. Sí que foron publicitadas en redes, na web do Concello, en prensa escrita. Eso, nada máis. Perdón, moi ben, moitas gracias. Señora Pampín. Bea, esqueceuseme, aceptamos a proposta do Partido Socialista se é condicionante a apoiar a moción. Nada, non vou a pasarme máis do tempo, simplemente me gustaría mencionar que, bueno, como teño contacto con xente experta na materia, ademais da que estamos a falar, quizáis tamén por iso, aparte da miña opinión persoal, pois seguramente enfatizo máis porque son coñecedora de moitas situacións e antes quería mencionar que efectivamente eu creo que os CIMs que aparecen recollidos nos acordos
creo que hai que fortalecelos e que crealos en donde non os hai, e xusto pois fai pouco, con bastante pouco apoio dos colectivos feministas, a Xunta de Galicia anunciaba esos CIMs móviles, cando a xente dos CIMs está dicindo, por favor, necesito aquí máis recursos, e nada, estamos a falar dunha licitación de case 1 millón de euros que teremos que pagar entre todos os galegos e as galegas. E, por último, nada, simplemente apuntarvos datos. Podemos darlle as voltas que queiramos, pero a realidade é que agora mesmo son 6.231 casos activos en Biogen en Galiza, segundo o dato máis recente que avanzaba o Ministerio hai pouco tempo. Se sumamos os casos activos os inactivos, chegamos a máis de 41.000 casos, máis de 41.000 mulleres ou nenos e nenas atravesados pola violencia machista, o que equivale á poboación xunta dos dous concellos que estamos aquí pegadiños, de Ames e de Brión. Eu creo que son arrepiantes estas cifras e non podemos permitir que a ignorancia nesta materia confundan, como moita xente di, a prevención e a educación en feminismo co adoutrinamento. Isto é como quen afirma que a terra é plana porque non é quen de entender o que hai máis alá dos seus ollos. Contra a violencia machista só hai un segredo, é máis recursos e máis servizos públicos. Por isto que eu creo que en coherencia con esas declaracións institucionais deberíamos de apoiar todos os grupos da corporación esta moción. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. Vamos a proceder entonces á votación. Votos a favor da moción. Perdón, secretario, non sei se tiña que ler o punto aprobado, ou mellor. Sí, perdón, vamos a repetir a votación. Vou a ler entonces o que vamos a votar, que é a moción íntegra que presentou o BNG, co único cambio da proposta que presentou o Grupo Socialista, que di así. Tendo en conta que recursos investidos en materia de igualdade sempre serán poucos, solicitamos que o Concello de Ames siga executando o máximo porcentaxe posible das partidas orzamentarias adicadas ao Departamento de Servicios Sociais e Igualdade e se comprometa a seguir realizando accións e actividades. Entonces, como decía, votamos a moción íntegra con este cambio no punto segundo no que se instaba o Concello de Ames. Agora volvemos a repetir a votación. Votos a favor? Grupo Socialista, Grupo do BNG e Espazo Común. En contra? Grupo Popular. Moi ben, moitas gracias. Pasamos entonces agora ao apartado de rogos e preguntas. Rogos. Grupo Popular, un rogo. Señora Feijóo. Pois este é un rogo que xa fixe máis veces e que sigue sen entender, pero non por eso vou deixar de traer o rogo a quen corresponda que adecente esa especie de xardín que hai en Agro da Bella debaixo da Escola de Infantil do Milladoiro. Moitas gracias. Señora González. Vale, boa noite de novo. Este rogo é, supoño que para o Concelleiro de Cultura, supoño que, como todos os anos, vanse a presentar a programación de artes escénicas e os bonos culturais, que son un pouco os que se pode optar todos os veciños e veciñas de Ames, e eu rogaría que, por favor, porque é un número moi limitado, porque temos moi poucas butacas nos auditorios do noso Concello, de que fosen solo para os veciños e veciñas, que excluíramos, como se facía antes, os concelleiros e concelleras, non? Que creo que podemos ir, que non son esos bonos tan caros e que podemos ir sin ser nós tamén beneficiarios de esos bonos. Moi ben, moitas gracias. Señora Pampín. O meu rogo, eu fago, non sei exactamente para quen é, entendo que para Gustavo, hai unha marquesiña en Miso que está cerquiña da depuradora, entendo que sabedes de cal vos estou a falar, que ten estragado e eso leva así 4 anos, me dixeron. Foi a policía local no seu momento e levantou informe de incluso onde se atopaban as chapas e demais, pero levan 4 anos con esa marquesiña nese estado. Rogo que por favor se lle arranque canto antes. Moi ben, moitas gracias, señor Espinosa.
Ben, o meu rogo é dirixido ao Concelleiro de Obras tamén. Temos constancia que desde fai semanas os vestiarios do campo de fútbol municipal de Bertamirán non disponen de auga quente, que é a circunstancia coñecida polo goberno municipal. Mesmo a presentación dun escrito de sinaturas por parte de nais e pais dos xogadores de categorías inferiores. Polo que rogamos que se proceda coa máxima urxencia a reparación da avaría coñecida polo Concello e que se vai informando puntualmente as persoas afectadas, comenzando polas nais e pais dos xogadores. Moitas gracias, señora Seijas. Sí, o meu rogo é que o punto informativo que hai donde a capela de San Xoanciño, se lle pode dar algún tipo de mantemento, porque a día de hoxe pois, a madeira presenta un estado un pouco malo e aparte o que o texto que ali está é complicado de ler, entón era por si se podía facer un mantemento. Moi ben, moitas gracias, señor García. O meu rogo vai para ver se se pode revisar o sistema de iluminación concretamente de Bertamiráns, porque hai zonas nas que hai farolas que non funcionan ou hai zonas xa completamente que teñen problemas de visibilidade, como por exemplo a travesía de Fontaldeiro. Gracias. Moi ben, moitas gracias, señora Coto. Rogamos que se sinalice o desnivel que quedou existente despois do asfaltado nas obras da Tarroira onde a escola unitaria. Por perigoso, claro. Quedou un desnivel que aparcan os coches Bueno, moitas gracias. Preguntas? Señora Feijóo. Bueno, chegáronos varias queixas e solicitudes por parte da veciñanza acerca dos semáforos do entorno da Amendoa Central en particular e do resto dos semáforos do Concello en xeral, pero máis centrados sobre todo nos situados nas rúas que teñen máis tránsito, como decía, en torno da Amendoa, Rosalía de Castro e Travesía do Porto en Milladoiro. Os primeiros por estar en ámbar e todos os demais porque non dispoñen dun dispositivo sonoro para persoas con discapacidade visual que lles dificulta moitísimo o cruzar nesas zonas. A pregunta é se teñen previsto poñer a funcionar os semáforos que están en ámbar e a dúas, dotalos a todos esos semáforos de dispositivos sonoros para facilitar a accesibilidade. Pois ahora mismo estamos preparando os pliegos para licitar outra vez o servicio semafórico e miraremos aí que facemos. Vale. Perdón, non é por corrixir, pero algúns van a quedar así ou se van a eliminar. Por exemplo, daqui, tal como se trasladou e ademais está xa colgado, informado e reiterado en varias ocasións, os que está en Alcalde Lorenzo van a estar en ámbar porque se fixo coa policía local aconsellou e nos dixo que facilitaban o tráfico. Así mesmo xa se estuvo reunións con persoas invidentes e como é unha zona peonil onde se pode cruzar por calquera dos espacios, entonces non é necesario ter dispositivos sonoros nesa zona, na cal ademais chocaba tamén cos veciños da contorna que algúns deles protestaban porque lle molestaba o sonido dos semáforos. Pero bueno, eles falan, perdón, pero non, que van a quedar, é peonil todo. Se é todo peonil, non é necesario. Pero que non se respeta moito. Está contestada a pregunta, gracias. Señor García. A miña pregunta vai en referencia se se está facendo seguimento das obras da N550 e concretamente porque haberá 3 plenos, máis ou menos, a miña compañeira Natividade preguntou por que se estaban colocando, por exemplo, unhas farolas que non eran as adecuadas para unha humanización e preguntou cando estaban aínda donde a parada de taxis esas chegaron á Rúa Biorneira e seguiron colocando nelas, non? E é para iso que se este atento e tamén estamos vendo que parece ser que pode que haxa árbores na medianeira. O sistema de rego, por exemplo, neste caso, polo menos o que se está vendo é que é superficial, o que pode fazer que as raíces suban para a superficie e danen tamén a estrada. Grazas. Moitas gracias, señor Nieto. Nos estamos todos os días na Nacional 550, cando lle contestei a Nati, dixenlle que se iba a cambiar e cambiáronse. As farolas que estaban colocadas naquele momento onde estaba a parar eran cabeza redonda e cabeza girada, agora son farolas que están completamente rectas. Dende os árboles, a empresa ten uns técnicos que miran a arbolada que hai que poñer, o tipo de árbol, o tipo de planta, e son eles que deciden que tipo de raíz ten que ter ese árbol que van colocar na mediana. Recórdolle que non todos os árboles teñen o mesmo tipo de raíz. Uns crecen, digamos, de forma lateral e outros crecen hacia baixo. E hoxe en día hai sistemas para facer que esas raíces crezan hacia baixo. Métese unha especie de malla
que fan que a raíz vaya, digamos, hacia baixo e non espallos laterales. Moitas gracias. Se queren, despois debatimos sobre o tema de tipo de árbores e todo eso. Señora Seijas. Sí, a miña pregunta é para Javi. Traslado, é unha pregunta en realidad dunha veciña. Ben, esta veciña, non, que xa ten falado contigo en ocasións, pois agora xa tiña, digamos, por unha colonia felina no rural, contacto co refuxio de Cambados. Ante un gato, vale, dos da colonia, que a día de hoxe presenta pois unha ferida importante, chamou o refuxio e ali contestaronlle que como o Concello está a elaborar os novos pregos, pois que xa non era cousa dela. Entón, a miña pregunta é, o estado da licitación é que está en evaluación, entón eu quero que se nos pode decir como teñen que proceder os veciños a partir de agora, neste caso de impas. Moitas gracias, señor Antelo. Sí, hola, boa noite a todas e a todos, benvido a miña compañeira Beatriz. Bueno, neste caso si hai outra empresa que está traballando para o Concello porque a empresa de Cambados non podía estar traballando por distintos incumprimentos e o proceder agora é notificar a policía local cando hai algunha pérdida de animal ou se atopa algún animal ferido, como é neste caso, e a policía local pon en contacto a esa persoa coa empresa nova. O que se sigue facendo e aplicando o mesmo protocolo que se estaba utilizando antes, sobre todo no rural, que é recoller estes animais que están feridos, os animais que son cachorros, e proceder, bueno, primeiro a curarlos e despois a facer a súa desparasitación, etc. Moitas gracias, señor Espinoso. Ben, a miña pregunta vai dirixida, creo que ao Concelleiro de Urbanismo. Se teñen coñecemento de que as asociacións de hostalaría pediron que houbera certa laxitude no peche nas fin de semana previas ás festas, por exemplo, co horario que vai ter a festa que van facer en fin de ano, máis ou menos. Moitas gracias. Señor Fernández. Sí, bueno, en principio non nos chegou ningún tipo de notificación por parte da hostalería de apertura para a festa de fin de ano, pero si a previsión é que se celebre entre a 1 da madrugada e as 8 da mañá, por lo tanto cubre perfectamente todo o horario, bueno, para dar cabida a esa festa, tendo en conta que pola Lei de Espectáculos Públicos de Galicia o horario máximo en función de tipo de licencia amplía hasta 6 da mañá. Por tanto, con eso quedará seguramente darse cobertura a todas as necesidades dos locais de hostelería. Moitas gracias. Perdón, é que non me contestou a pregunta, porque pregunto se teñen coñecemento de que certas asociacións de hostalaría pediron certa laxitude e poño como exemplo a festa de fin de ano. Dixo yo ao principio que non habíamos recibido ninguna notificación, foi o primeiro que lle dixo. Señora Pampín. Pois nada, a miña pregunta tamén está relacionada coa festa de fin de ano e eu non sei que me responda quen considere, quería saber se se reuniron, sobre todo estou pensando na parte de despois das 12, na que comeza a 1 da mañá, se reuniron cos locais de hostalaría nocturna, concretamente de Bertamiráns, que entendo que será o máis práctico para valorar pois o tema das barras e demais, quero dicir, se están ao tanto e se contou con eles e se consensuou de algún xeito con eles esta festa. Sí, houve unha reunión e se lle trasladou ademais por parte da asociación que existe que se algún deles estaba interesado en montar as barras que o trasladara. Señora González. Vale, como acabo de cambiar a última hora de pregunta, entonces vou a plantearla así un pouco. Teñen vostedes pensado facer... a ver, visto a pregunta que acaba de facer Luisa respecto ao tema dos semáforos, a nos tamén nos chegan moitas preguntas sobre o tema dos semáforos e creo que deberían, ou se teñen pensado facer unha campaña de seguridade vial, porque entendendo que unha humanización a prioridade a teñemos os peóns, pois tampouco é tan necesario que todo este regulado por semáforos, entón a mellor deberían facer unha campaña para que nos expliquen como funciona unha humanización e así todo o mundo teríamos claro, porque senón vamos a estar sempre uns apagando semáforos e poñéndose en ámbar, cousa que estou de acordo, e outros preguntando por que non se dan de alta. Se non lle importa, como non hai concelleira de mobilidade de maneira oficial, vou a contestarlle eu, diferenciar entre humanización e zona peonil.
Unha humanización non quere dicir xa está regulada polos pasos de peóns e polos semáforos. Falamos neste caso, por exemplo, cando remate a obra da Nacional 550, que denominamos como tal humanización, e despois estamos falando podemos falar de zona peonil a que hai agora mesmo pois na Amendoa Central, donde está señalizada xa e se reforzou ademais a sinalización con sinais que sexan facilmente interpretables por todos os conductores. Lembrolles que antes se puxaron a señal donde non era moi recoñecible ou podía levar a confusión, que é esta famosa sinal cos nenos xogando a pelota, e o que se fixo agora foi reforzar con sinais onde pon zona peonil e pon a velocidade máxima a que pode ir. Consideramos que está claro e é facilmente entendible polos conductores e conductoras. É certo que non todo o mundo ás veces se fija, pero bueno, iso pode pasar en calquer espacio, pero si vemos, detectamos, que agora mesmo tampouco detectamos ese problema na zona peonil, pois sin dúbida que se reforzará a reeducación aos conductores e a información. Señora Coto. Na rúa Clero hai un bache, fochanca, buraco que leva tempo, non sei se vai reparar, se está arranxado. Na rúa, perdón, en que rúa dixo que eu non oí a Grelo? Moi ben, moitas gracias. Creo que non hai máis preguntas, non? Bueno, pois entonces damos por rematada este pleno.